Se che digo que camiñar ata a fin do mundo só é o principio, que o mellor é quedar o último, que nunca o darás visto todo, que aquí, cando somos felices, gritamos, que nesta costa, aínda que chegues morto, revives. Que o das redes e o de navegar non nos estresa nada de nada. Que para ver ben apagamos a luz. Que mesmo baixo terra podes atopar tesouros. Que somos moi orixinais. Pero encántanos repetir. Eu de ti daríalle unha volta. Porque estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Galicia. Durante séculos, o camiño acompañou os peregrinos, nos seus retos, nas súas ledicias e dificultades. O Xacobeo estivo presente iluminando a súa travesía cara a Compostela. Igual que fai con nós, sentimos Galicia. Cada día é unha etapa do camiño, cada día é un reto por completar, cada día arrópanos para conseguilo. Cada día o Xacobeo está con nós. Cada día o Xacobeo está con nós. Se che digo que camiñar ata a fin do mundo só é o principio, que o mellor é quedar o último, que nunca o darás visto todo, que aquí, cando somos felices, gritamos, que nesta costa, aínda que chegues morto, revives. Que o das redes e o de navegar non nos estresa nada de nada. Que para ver ben apagamos a luz. Que mesmo baixo terra podes atopar tesouros. Que somos moi orixinais. Pero encántanos repetir. Eu de ti daríalle unha volta. Porque estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Galicia.
Durante séculos, o camiño acompañou os peregrinos nos seus retos, nas súas ledicias e dificultades. O Xacobeo estivo presente iluminando a súa travesía cara a Compostela. Igual que fai con nós, sentimos Galicia. Cada día é unha etapa do camiño, cada día é un reto por completar, cada día arrópanos para conseguilo. Cada día o Xacobeo está con nós. Cada día o Xacobeo está con nós. Boa tarde, benvidos, benvidas a este pabillón municipal de Chantada no sur da provincia de Lugo para vivir esta final da Copa Galicia EVA entre Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada contra o filial do Obradoiro contra o Obradoiro Ames e desver este partido a través do streaming da canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto con este directo xa aquí dende Chantada. Saúdalles Villán Gómez, quen vai ser o narrador íntegro deste partido, e a miña esquerda acompáñenme dous comentaristas de luxo. A miña esquerda, Xosé Anxo Sánchez, máis coñecido alcumado Sanchino, o coordinador do Val de Lemos. Hola, Xosé Anxo, boa tarde. Hola, que tal? Moi boas tardes. A miña dereita, neste caso, Juan Pablo Sánchez, alcumado neste caso Papa, exxogador do Chantada, campeón da primeira Copa Galicia EVA que gañou o Club Baloncesto Chantada aló por 2009. Hola, Juan Pablo, boa tarde. Hola, boa tarde. Que sensacións tedes ambos os dous antes de vivir este encontro? Bueno, pues nada, aquí estamos esperando a ver se nos ofrece un bo espectáculo, os dous equipos que fixeron mérito na fase preliminar. E, bueno, son dous estilos contrapostos, un equipo moi xove, que xogará moi veloz, e un equipo pues, xa moito máis feito, máis veterano na categoría, e que intentará poñer o seu ritmo. Sí, eu, como dice Papa, creo que ten razón, non? Chantada intentará poñer o seu ritmo máis pausado, controlar máis o xogo, e enfrentase contra un Obradoiro que bueno, no seu roster ten hasta 6 xogadores de categoría junior, intentarán xogar rápido, intentarán correr. Teño visto por outros partidos que son xogadores que están que amenazan moito desde a línea de 3, que che poden facer moito dano se están metidos aí en partido, e bueno, que destas dúas opcións domina o partido será quen o leve. É que a quen destacaríades a nivel individual tanto dun equipo como de outro? Por Chantada está claro que Carlos Noguerol é o xogador estrela, por encima é o xogador local, o MVP, digamos, da afición, e o que leva os galóns no equipo. Tamén destacar a Cristian, que é un xogador xa con 29 anos, pero veterán xa na liga, dá moitos anos aquí. E por parte de Obradoiro vemos que sobre todo está o campeón mundial que chamase, pues estou por aquí, Victory Ondeque, que non sabía o nome de Mario. Supoño que será o xogador referencia, pivot moi grande, e a ver como Chantada tamén se apaña para poder sacarlo da zona e sacar el proveito. E a ti a quen subliñarías, Sanchino? Sí, por parte de Chantada prácticamente o mismo, tanto Carlos Noguerol como Cristian, pero bueno, quería poñer tamén un poquinho pois Adrià Trubé, que ven este ano novo, e teremos que ver un poquinho, vende de CB Valls, da EVA do grupo C, creo, e despois tamén Jaime Fernández, que é un madrileño que vende de Córdoba, que é un medio base escolta, e a ver que estamos vendo un poquinho que rendimento dá. Debemos de pensar tamén que isto, aínda que sexa Copa Galicia, non deixa de ser un pouquiño pretemporada, non? Entonces estáse aí cos engranaxes máis ou menos para que saben as cousas. E sobre o Obradoiro, pois un pouco o que decía Papa, pois bueno, sí, é que ten un nombre imos chamarlle Victory. Vale, confianza. Victory. Sí, que bueno, por dentro eu creo que físicamente ten que dar un salto físico de calidade, e bueno, quizás Obradoiro pode botar un pouco de falta a Juan Manuel Boca, que hoxe non está, creemos que por lesión, un argentino que bueno, que alterna un poquinho traballo aquí con traballo no primeiro equipo, e hasta a día de hoxe era o máximo anotador na Copa Galicia. Entonces veremos como solvienta un poquinho eso. Estamos inmersos agora mesmo na presentación de ambos os dos equipos. Comezamos co equipo visitante, co filial do Obradoiro, con Obradoiro Ames.
presentación agora do equipo local do Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Tempo para escoitar o himno galego. A interpretación deste himno galego a cargo do músico local Manuel Ángel Facián Lemos. Para evitar calquera dúbida, imos repasar as rotacións de ambos os dous equipos como parte de Obradoiro Ames co 7 Miguel Souto, co 31 Guillermo González, co 22 Mateo Cambón, co 32 Pablo Arguindei, co 77 Iker Sama, co 15 Pedro Pérez, co 6 Victori Onuetu, co 25 Nicolás Serra, co 23 Martín Álvarez, co 21 Diego Serguei Maseda, co 24 Alonso Grela e co 35 Hugo Sánchez Espósito. Por parte do equipo local do Club Baloncesto Chantada, o 2 Adrià Trubé, o 4 Walter González, o 5 Arón Gómez, o 7 Anxo Casais, o 8 Carlos Noguerol, o 10 Jaime Fernández, o 11 Alberto Díaz, o 12 Manuel Ruano, o 13 Alain Vázquez, o 25 Alam Junior Vizcaíno, o 29 Pablo Díaz Balín e o 33 Cristian Iglesias González. A 3 minutiños de comezar este partido, Ucoga Seguros Chantada, que xa foi campeón de 5 edicións da Copa Galicia EVA 2009, 2018, 2019, 2021 e 2022, co salientar que en 2020 non se celebrou pola pandemia. En o caso do Obradoiro, un equipo que vai, como comentamos antes fora de micro, en constante evolución. O filial que, por exemplo, incluso tivo a varios xogadores na selección de formación este mesmo verán. No Europeo Sub-20 tivo a Santi Paz e a Carlos Taboada, e agora, como falábamos antes, con a Victorio Onuetu, unha das fichaxes deste Obradoiro Ames, campeón do mundo U19, precisamente cun dos axudantes do Obradoiro do primeiro equipo, con Víctor Pérez
campeón do mundo Victorio Nuetu este verán, campeón do mundo U19, o ano pasado campeón de Europa U18, un xogador formado no Unicaja. E despois en Ucoga Seguros Chantada, evidentemente destacar a Carlos Noguerol, 30 anos, heroe local aquí de Chantada, é un xogador que ten 88 partidos de experiencia en Levo Ouro, na segunda categoría do baloncesto español. Cada vez máis presenza de aficionados, compañeiros, porque ademais, digamos que Chantada xa está moi consolidado como unha vila de baloncesto e como unha vila sempre pelexando por ese ansiado ascenso a Le Prata. Sí, a verdad que Chantada xa eu que tuve a oportunidade de facer o debut en Liga EVA por alá no ano 2000, sempre é o equipo con máis presencias seguidas de toda de toda a Liga EVA a nivel nacional, e xa levan ahora varios anos tratando de conseguir un ascenso que, bueno, é verdad que o ascenso despois é moi complexo porque é un fin de semana, 3 partidos seguidos, moitos factores influen, pero o que este todo ano tras ano nos primeiros postos demostra, pois eso, que están con esa ambición. Sanchino. Moitos factores influyen, entre eles que ascendas deportivamente e despois económicamente o mellor que non podas acceder a Le Plata, non? A nivel de xente, aquí a xente sempre responde a ver os partidos, ao ser unha final ademais a maiores temos xente de Compostela e, bueno, esperemos que sexa un partido bonito para todos. A 40 segundos de comezar esta final da Copa Galicia EVA e de lo ver e de lo presenciar e de lo escoitar na narración no YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Ademais está aquí moi pertiño de nós o presidente Julio Bernaldez, o presidente da Federación Galega de Baloncesto. Intres previos para o comezo do partido, últimas indicacións por parte de ambos os dous adestradores. O primeiro adestrador do Ucoga Seguros Chantada é Alberto Fafián, o primeiro adestrador do Obradoiro Ames, do filial do Obradoiro é Martín Guerreiro. Xa un dos árbitros preparado co balón sobre esta pista do pabillón municipal de Chantada, e a piques de comezar esta finalísima da Copa Galicia EVA. Nada, a ver si... Eu quería salientar que do mesmo xeito que casi non se pode imaginar unha Liga EVA sin Chantada, non se pode imaginar un club baloncesto Chantada sin Alberto Fafián. 17 temporadas xa nesta categoría, ademais que xa comentaba el públicamente estes días que falta un xogador para completar a rotación, quere buscar un xogador interior e imos ver se o consigue, porque lóxicamente tamén ese movimento pode ser decisivo ou non para ser campeón da Liga regular e quen sabe se loitar por ese ascenso a terceira categoría a Le Prata. Sí, a día de hoxe prácticamente só tiene 3 interiores e están aí un poquinho cortos, non? Un xogador máis que lle dé un poquinho máis de físico dentro, pois podría lle dar moito máis. Xogan a veces con Adrià Trubé, que un 3 xogan de falso 4, pero bueno, veremos como vai isto. Precisamente en Ucoga Seguros Chantada, que vais a ir con Pablo Díaz, con Aarón Gómez, con Cristian Iglesias González, con Adrià Trubé, con Alberto Díaz Ferreira, ese o quinteto do Ucoga Seguros Chantada. Por parte de Obradoiro vemos a Miguel Souto, a Victorio Nuetu, a Iker Sama, tamén vemos a Guillermo González, un xogador, un 4-3, e faltanos outro xogador por mencionar, que o caso de Nico Serra. Comeza o partido, a primeira posesión para Chantada, para o escolta Aarón Gómez, xa lle cede o balón ao base Pablo Díaz, o xogador lucense cedando o balón a Aarón Gómez, jugando Cristian González, 14 segundos de posesión, balón de Pablo Díaz, cara Alberto Díaz Ferreira, aí está Aarón Gómez, jugando máis alá da liña de 3, atopa por dentro Alberto Díaz, cede ben Pablo Díaz a Adrià Trubé, que lanza de 3, falla, rebote, balón dividido que o colle Iker Sama. Aí vai o xogador lucense tentando percutir, xerando, buscando un pase, movendo ben o balón o Obradoiro, e hai pasos de Miguel Souto, será balón para Chantada, así a todo. Compañeiros, agora nesta transición movendo moi ben o balón, sí, Obradoiro. Aí xa foi unha demostración de intencións do Obradoiro, unha transición moi rápida, buscando tiros abertos, e, bueno, con aí 2 pasos, Chantada ten que ajustar ben o balance defensivo. Subindo o balón aí o lucense, Pablo Díaz, recibindo a Adrià Trubé, Oxdovals, jugando por dentro con Cristian Iglesias, que lle cede o balón a Alberto Díaz cara a Trubé, que vai cara adentro, falla, e o balón dividido e o Vivara Victorio Nuetu para o campeón do mundo U19, o xogador tinerfeño. Aí está xogando Guillermo González, cara
Miguel Souto que penetra e anota contra Taboleiro, salvando a defensa do Chantada. Primeiro 2 puntos do Obradoiro. Está claro que aquí ahora vimos en Chantada o handicap de non salir con Noguerol. Imaginamos que está tocado, por eso non é titular. E a ver o novo segundo base, pues que tal pode levar o control do partido, que vai ser un poquinho máis complicado. Que sensacións tes, Sanchino? Vemos unha declaración de CEOs de Obradoiro presionando a saída de balón desde arriba e sobre todo correndo despois de rebote e intentar xogar a campo aberto e xogar primeiras opcións que teñan sempre de canasta. Aí vai lanzar o primeiro dos 2 tiros libres Aarón Gómez, o xogador malagueño, segunda tempada aquí en Chantada. Xirando o balón, flexionando, e aí vai o escolta, lanza e anota este primeiro tiro libre, o primeiro punto de Chantada. 1-2 gaña Obradoiro. Vai lanzar aí o exxogador de Quintanar e tamén exxogador do Estudiantes de Lugo, moi pretiño de aquí. Dous botes, xiro de balón, flexiona e vai lanzar Aarón Gómez, lanza e anota. 2-2, empate no marcador. 2 puntos de Aarón Gómez, 2 puntos de Miguel Souto. Xogando Obradoiro, subindo o balón, elevando a defensa Chantada. Aí está xogando Miguel Souto, xogando con ambas as mans, pero sobre todo coa esquerda. Aí está Iker Sama, que finta o lanzamento, vai cara adentro, busca un pase cara á dereita, onde vai Nico Serra, protexendo co corpo, defendido por Adrián Trubé. Cambia o sentido do xogo, cara a Miguel Souto, queda un segundo, recupera Chantada, pero non opta por unha transición. Balance defensivo rápido do Obradoiro, xogando a media cancha Chantada. Aí está Cristian Iglesias cara a Adrián Trubé, que xoga cara a Alberto Díaz, que gaña posición ante Victorio Nuetu e anota Chantada, anota Alberto Díaz Ferreira, anota e coloca o 4-2 no marcador. Moi ben Chantada en defensa, negando o primeiro paso hacia adentro e moi ben nesa continuación Alberto Díaz, non deixándose intimidar por Víctor. Aí está Nueto, puxo a man por detrás Alberto Díaz e recibe a falta, a primeira falta do partido, a primeira de Chantada, primeira falta de Chantada no partido. Houve outra previa, lóxicamente, do Obradoiro con eses 2 tiros libres de Aarón Gómez. Unha falta por parte dos 2 equipos, consumidos 2 minutos e 6 segundos de partido. Gaña Chantada 4-2 nesta finalísima da Copa Galicia EVA. Vai sacar Miguel Souto, ofrece Iker Sama, que é o que recibe, pero tocou Adrián Trubé, posteriormente tocou Iker Sama, recupera Chantada, recupera o equipo adestrado por Alberto Fafián. Aí estivo atento Adrián Trubé, un xogador de 1,95, xogador zurdo que ademais os xogadores zurdos teñen ese perfil que lles fai máis difícil ser defendidos. Justamente, moito máis difícil, sobre todo cando xogas de cara, que suele ser moito máis rápido, unha persona moito máis grande. Volvemos a ver que Obradoiro traballa desde arriba en todas as defensas e intenta poñer un ritmo alto de partido. Aí perde o balón Aarón Gómez e a transición de Obradoiro de Iker Sama. Cara Victorio Nueto non estaba mirando o balón, pero ainda así tivo a sorte de recibir o balón, pero o balón quedou finalmente dividido e recuperou Adrián Trubé, que está fantástico en labores defensivas durante este comezo de partido. E agora estaban dous lucenses, un contra outro, Pablo Díaz contra Iker Sama. Tocou o balón e Iker Sama e será balón a prol de Chantada. Media pista xogando en campo contrario, 16 segundos no relóxo de posesión. Pablo Díaz de Lugo Capital, Iker Sama de Foz. Aí recibe Cristian Iglesias, xogando co seu compañero na posición interior, con Alberto Díaz, Adrián Trubé, novamente Cristian Iglesias, xogando lonxe do aro con esa capacidade de visión de xogo que ten. Toca o balón en Guillermo González, e será balón a prol de Chantada, 3 segundos 6 décimas. Cristian Iglesias, que ten sempre esa capacidade de xogar fora para xerar para os compañeiros, ten esa opción de que os catros poden xogar máis, tocar máis pintura, incluso exteriores que corten cara adentro. Sí, ademais é un xogador que se sinte moi cómodo continuando hacia fora. É un xogador que ten moi boa man e eso aproveita para reírse para dentro. E anota agora en suspensión dende media distancia Adrián Trubé contra Taboleiro, non sei se quería xa todo. Anota Chantada 6-2, parcial de 6-0 a favor do equipo lucense. Aí está xogando Obradoiro Iker Sama, xogando agora cara a Guillermo González, que lanza en suspensión, falla, rebote para Victorio Nuetu, que imponse, vai cara adentro, lanza, falla, rebote de Aarón Gómez. Un escolta aí axudando no rebote, marcando xogada coa man esquerra Pablo Díaz. Xogando aí o 2x2 con Alberto Díaz, vai Trubé, cara adentro, corta cara adentro, falla, rebote Obradoiro. Subindo o balón Obradoiro, está Nico Serra, ten dúbidas do que vai facer, pero finalmente foi cara adentro e será balón a prol de Obradoiro. 15 segundos no reloxo de posesión, 6-2 gaña Chantada, perde Obradoiro Ames. Sí, a verdade é que están mostrando un nivel físico moi alto os dous equipos en defensa, facendo
dificultando moito o ataque rival e, bueno, a verdade que estamos disfrutando un partido bastante intenso co principio. Segunda vez que se ponga en zona 2-3 Chantada tras saque de fondo. Fallou agora Guillermo González a tripla, collou o rebote ofensivo Vitorio Nueto, pero non foi quen de anotar. Contra Taboleiro dentro da pintura, balón pro de Chantada. Aí está Alberto Díaz Ferreira xogando con Adrià Trubé, que vai cara adentro. Na extensión e anota Adrià Trubé. 8-2, gaña Chantada. Fantástica extensión agora de Adrià Trubé. Mala defensa do golpe directo, hai pouco contundentes. Vai Miguel Souto a prol do Obradoiro cara adentro, un balón picado hacia a dereita, onde lanza de tres Nico Serra, falla, rebote Adrià Trubé, que está inconmensurable nos dous aros. Subindo o balón Pablo Díaz Balín, o xogador formado na canteira do Durán Maquinaria Ensino Lugo, e hai falta de Iker Sama, falta en defensa. E a segunda do Obradoiro, a primeira de Iker Sama, non a segunda, a terceira do Obradoiro xa, problemas de faltas para Iker Sama. O dorsal número 77, o xogador Mariñán, vai sacar Pablo Díaz, vai recibir Alberto Díaz, balón entre pivotes, cara a Cristian Iglesias, corte, cara dentro de Adrià Trubé. Antes o falábamos, esa visión de xogo que ten cando sae a recibir Cristian Iglesias, corte cara dentro de Adrià Trubé, pase fantástico de Cristian Iglesias González, e anotou Trubé contra Taboleiro, 10-2, gaña Chantada, parcial de 10-0 a prol de Chantada. Moi bo pase de Cristian, moi boa porta atrás de Adrián. E Obradoiro, como todos os equipos, son moi novos, moita intensidade, intenta xogar moi rápido, pero tamén se pode pasar que ademais desa intensidade teñas moitos fallos en ataque, e iso é o que está pasando. Non están sempre lendo ben en ataque, están máis que xogando rápido, están xogando depresa. Eu creo que un poquinho máis de pausa abríalle un poquinho mellor. E probablemente estén algo sorprendidos do nivel físico que está mostrando Chantada, que precisamente por onde Obradoiro en moitos partidos esa o que eleva ese nivel físico no partido, ellos se está encontrando cun rival que tanto nos dous aros está sendo moi físico e moi incisivo hacia o aro, sobre todo na figura de Adrián, que está sendo auténtico MVP de momento. 6 puntos de Adrià Trubé. Chantada tamén está defendendo listo, non está deixando irse cómodos os xogadores do Obradoiro para dentro, que para nada están amenazando desde 5, 6 ou 7 metros, e eso están o parando moi ben. E ten moito valor porque sobre todo eso, non está no Orol en pista, e Adrián, Cristian, que é un auténtico anotador tamén, de momento, pois eso, ainda non apareceu e que aparecerá. Hai que salientar que Carlos Noguerol sofreu outro día un golpe no partido contra Marín. En principio vai estar disponible, pero non para excesivos minutos, para unha excesiva rotación, así a todo seguro que o partido se está igualado. Vai entrar Carlos Noguerol, vai sacar Iker Sama, reanúdase o encontro, 5:40 para chegar ao final do primeiro cuarto. 10-2, gaña Chantada, perde Obradoiro, subindo o balón Miguel Souto, defendido por Aarón Gómez. Ahí está Cristian Iglesias defendendo a Guillermo González, recibe novamente Miguel Souto, corte cada dentro de Nico Serra, pero non o ve Miguel Souto, que vai lanzar de 3, triplaza de Miguel Souto, os 5 puntos do Obradoiro, os 5 de Miguel Souto. Ahí está a hora de atacar, ese bloqueo directo, pasa por detrás, quedase solo e lanza e anota. Vitorio Nueto, que está agora con problemas no rebote defensivo, e o balón, así a todo, será prol de Obradoiro. Primeiros trocos no partido, vai entrar en Obradoiro, vai entrar o dorsal número 32, vai entrar Pablo Arguindey, un xogador que, por certo, fixa pretempada co primeiro equipo. Marchou Iker Sama, unha falta Iker Sama, non con dúas, primeiro subiron dúas faltas por ese intercepción que tivera previamente, pero non, só unha falta de Iker Sama. Aí está o balón de Miguel Souto, que lanza de 3, falla, rebote de Víctor Nuetu, que vai cara adentro coa súa forza e anota Victorio Nueto, os outros primeiros puntos no partido. 0-5 de parcial a prol de Obradoiro, 10-7 gaña Chantada. Aí está Adrià Trubé, subindo liñas en defensa Obradoiro. Aí está o balón para Pablo Díaz, que moi inteligente foi quen de elevarse o balón. Aí está Adrià Trubé, que vai cara adentro, anota Adrià Trubé, 8 puntos xa de Adrià Trubé, o xogador de Club Baloncesto Tarragona. Non contra un está rompendo sempre por línea de fondo, está sendo moi fácil. Eu creo que este partido van 4 minutos do primeiro cuarto, vai no levar quen aguante físicamente. Si Chantada ha aguantado físicamente, porque quizás un equipo máis corto en rotacións podráse llevar o partido. Si Obradoiro é capaz de seguir a este ritmo, defendendo, correndo,
levarás o partido Obradoiro. Máis permutas en Chantada, neste caso entra un pivote como é Manu Ruano, entra un exterior como o caso de Jaime Fernández marchou Aarón Gómez, marchou tamén Alberto Díaz Ferreira. Vai xogar agora Guillermo González cara Miguel Souto, xogando Obradoiro, defendido por Pablo Díaz. Aí va o balón de Guillermo González, botando balón, ten aí vantaxe sobre Pablo Díaz, vai cara adentro, lanza unha bomba e anota unha canastra fantástica Guillermo González para colocar o 9º punto do Obradoiro. 12-9, perde Obradoiro, gaña Chantada, elevando a defensa Obradoiro, que é quen de recuperar o balón. Aí vai cara adentro Pablo Arguindei, que anota, pero di un dos árbitros que a falta era previa. Pablo Arguindei, un xogador exterior que xunto a Alonso Grela e a Victorio Noetu son os tres xogadores que fixeron a pretempada co primeiro equipo do Obradoiro, que precisamente está inaugurando a xornada na ACB contra Palencia. Hoxe no Multiusos Fontes do Sar imos ver se algún destes xogadores do Obradoiro Ame se quen de debutar en ACB e ter continuidade. Marcha Pablo Díaz, aplaudido polo público, entra Jaime Fernández en Chantada. 2 minutos agora de Pablo Díaz nunha papeleta complicada. No, entra Walter. Perdón, Walter, sí. Sí, pero bueno, boa reacción do Obradoiro despois do tempo morto, verdad? Que para ser un equipo Jaime, xoven, entrar antes. para ser un equipo xoven de darlle valor esa reacción despois do tempo morto. Vai sacar agora Guillermo González. O xogador do Obradoiro recibe Miguel Souto, que anotou hai uns minutillos unha tripla. Balón de Guillermo González, pedido por Cristian Iglesias. Vai cara adentro, finalmente lle cede o balón, lanzamento de 3 de Pedro Pérez, triplaza de Pedro Pérez, coloca o 12-12 no marcador, reaccionando Obradoiro. Pedro Pérez, triplaza de Pedro Pérez, lateralizado en esquerda. Aí está Walter González recibindo o balón. Cristian Iglesias busca unha liña de pasa, topa con Adrián Rubé, autor de 8 puntos xa, jogando aí Chantada no 2x2, lanza coa esquerda Adrián Rubé, 10 puntos xa de Adrián Rubé, menos de 7 minutos, 14-12 no marcador. Confirmamos que Carlos Noguerol debe de estar algo tocado, porque si non, a estas alturas Alberto Facián seguramente se habría sacado. Sobre todo cos problemas que está presentando o base rival, que ao final Carlos sobre todo é un gran defensor. Sí, e despois entre pasador e receptor quizás está vendo demasiada distancia, co cual Obradoiro adianta líneas e iso fai moito máis fácil xa non roubar, sino que Chantada perde o balón. Vai xogar Obradoiro en campo rival, vai sacar de liña de fondo, 15 segundos no relóxo de posesión, 3 minutos 6 segundos para rematar o primeiro cuarto. 14-12 no marcador, 2 arriba o conxunto de Chantada. Vai sacar Obradoiro, vai reanudarse o xogo, movéndose os xogadores para topar unha liña de pase. Aí xogando Pedro Pérez, que vai cara adentro, toca o balón Walter González, será balón a prol de Obradoiro. Outra vez Chantada en zona 2-3, cando Obradoiro saca de fondo. Aí vai sacar Martín Álvarez cara ninguén, porque agora confundiuse Nico Serra. Buscaba aí un xogador que tiña que estar aberto en dereita, non atopou, perda de balón de Obradoiro, recupera Chantada. Entra agora un aleiro como Anxo Casais, o xogador Ourensán, e marcha Adrián Trubé con 10 puntos. Sí, de momento está auténtico MVP do partido, está claro. Las fichaxes, Adrián Trubé, el xogador do base, nova recuperación alta do Obradoiro, vai cara dentro, iguala no marcador tras esta canastra de Pablo Arguindei. 14-14 no marcador, e hai falta agora do propio Pablo Arguindei sobre Jaime Fernández. Falta en defensa do Obradoiro. Un Obradoiro que se está metendo en partido a base de ritmo defensivo, non parar e non parar. Presión alta, xa fixo, calculo eu, lembrome de 2 recuperacións altas. Subindo balón Walter González, axudado por o seu pivote, polo seu compañero Cristian Iglesias. Recibe o balón Anxo Casais, consumida a metade da posesión. Hai falta en defensa do Obradoiro, é a cuarta. A partir de agora serán tiros. 14-14 no marca, 2-32 para rematar o primeiro cuarto. Sen problemas por agora de faltas ningún xogador. Todos os 7 xogadores que teñen falta só teñen unha falta. Cristian Iglesias recibindo para Anxo Casais. A recibir agora Jaime Fernández, que vai cara adentro, lanza coa man esquerda, falla, pero no palmeo anota Manu Ruano.
2 puntos de Manu Ruano, a terceira tempada de Manu Ruano en Chantada, dúas previas compatibilizando con Sino Junior. Muy ben cargado, 16-14. muy ben cargado, rebote ofensivo, muy ben cargado. Jugando Obradoiro, tentando aí remontar liña de faldo Pablo Arguindei, o lanzamento ben intimidado por Cristian Iglesias, se recupera balón Chantada, nova perda de balón de Chantada, pero conseguiu recuperar Walter González. Ayudado por Jaime Fernández, ahora el balón de Manu Ruano, autor da última canastra do partido, marcando xogada Walter González, 8 segundiños para rematar esta posesión. Atopa Walter González, un pase fantástico, un no-looking pass cara a Manu Ruano, 4 puntos consecutivos de Chantados, 4 de Manu Ruano. Muy boa asistencia de Walter en ese bloqueo directo, muy boa lectura. Ahí está recuperando precisamente Manu Ruano, conducindo polo perfil dereito, temporizando, o balón é para Jaime Fernández, que vai cara adentro, marcando os pasos, e hai falta en defensa do Obradoiro a quinta, polo tanto serán tiros libres. 18-14 no marcador, 4 arriba Chantada. Bueno, parecía que Obradoiro se iba a poñer por encima, pero bueno, dúas boas accións defensivas defendendo a primeira línea de pase de Chantada, pois fai que se vaya máis ou menos mantendo esos 4 ou 6 puntos. E Obradoiro é moi consciente de que está faltando Carlos, que é o base que asume moito balón e está presionando moito os bases reservas para poñeros nerviosos e, bueno, está costando chegar ao último tramo de pista para atacar. Punto 19 Chantada, punto de Jaime Fernández. Como dice Juan Pablo, estás chegando con prácticamente 10 segundos para xogar e costándoche moito a recepción para poder atacar ben, e ao millor están buscando moi ben en ese rebote en ataque, moi ben. Fallou Jaime Fernández o tiro libre, pero colleu o rebote ofensivo. Cristian Iglesias anotou coa man esquerda contra Tagua, 21-14, gaña Chantada. Parcial de 7-0 a prol de Chantada, tralo 14-14, agora 21-14, vai cara dentro Guillermo González, falla, e o balón tocou no Chantada en defensa, será balón a prol do Obradoiro, 1 minuto 3 segundos para rematar o primeiro cuarto. E vai a entrar agora un ala pivote como Diego Serguei Maseda, e marcha Guillermo González. Vai sacar o Obradoiro Ames, 7 segundos, equipo estado por Martín Guerreiro. Aí está o balón, vai cara adentro, toca o balón Cristian Iglesias e será balón a prol de Obradoiro. 3 segundos, 2 décimas, remontando a línea de fondo Pablo Arguindei. Vai sacar de línea de fondo o propio Arguindei, balón de Miguel Souto que lanza de 3 cunha soa perna, fallou o rebote para Jaime Fernández. Entramos no último minuto deste primeiro cuarto, 21-14, gaña Chantada, marcando xogada Walter González. Indica Janxo Casais onde se debe ubicar, recibe Cristian Iglesias que vai cara adentro, atopa por dentro a Manu Ruano que protege ben de costas, defendido por Pablo Pérez, defendeu ben Pablo Pérez e colleu o rebote, subindo o balón Pablo Arguindei, botando entre as pernas, pintando a penetración, finalmente retrasando cara a Pablo Pérez, novamente Pablo Arguindei, atopa por dentro a Diego Serguei Maseda, defendido por Cristian Iglesias, protegendo ben Cristian Iglesias, atopa pouco ángulo Diego Serguei, o balón vai para Pablo Arguindei que lanza, falla, rebote de Anxo Casais que inicia a transición, vai cara dentro pero apenas ten compañeros, por lo tanto terá que temporizar, 8 segundos para matar o primeiro cuarto. Balón para Walter González, 4-3, defendido agora por Miguel Souto, problemas en Chantada, vai lanzar Manu Ruano desesperada, tocou no teito do pabillón municipal de Chantada, non foi quen Chantada de finalizar con acerto esta última xogada, remate do primeiro cuarto, gaña Chantada 7 arriba, Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada 21, Obradoiro Ames 14, análise este primeiro cuarto, Sanchino. Un Obradoiro moito máis intenso e defendendo, e un Chantada quizás un poquinho máis listo, e así creo que se pode manter no partido. Probablemente Obradoiro intentará non ganar partido primeiro cuarto, segundo cuarto, senón levar un ritmo alto para que chegue un momento que Chantada se veña abaixo, e Chantada pois estará un pouco aí ante, estamos vendo que Carlos Noguerol non está xogando, ante a perda ou ante que ele non este, pois bueno, intentar aguantar o máximo que poida, non? Nada, de momento moitas alternancias, a verdade que cando o Obradoiro parecía que se enganchaba ao partido, foi capaz de empatar a 14, Chantada que se vía aí un poquinho máis apurado, foi capaz de conseguir un 7-0 a base de coraxe no rebote de ataque e, bueno, e aí está o resultado, a ver, 7 puntos é unha boa ventaxa para ser un cuarto. Sobre todo destacando a nivel individual a Adrià Trubé, 10 puntos, unha das fichaxes de Chantada.
Ademais, o importante Carlos Noguerol non deixe de ser unha persona de 20 moitos, 30 poucos minutos por partido, non? E no que se basa moito o xogo de Chantada. Entonces, que estén salientando ou que levando así o partido, eu creo que está moi ben. Están intentando algunha acción interior, simplemente puderon unha vez con Alberto Díaz no rebote ofensivo, non contra un con Cristian, está aguantando físicamente e xa che digo, Chantada está sendo listo, non os está deixando ir hacia adentro, está defendendo o contacto, os árbitros teñen o criterio de deixar xogar un pouquiño e bueno, por agora non. Sí que é certo que Obradoiro pode ser un equipo de defender si entra en barrena tirando de 3, porque a veces están moi acertados, pero por agora nin tanto. Chantada leva o partido. Eu creo que sí, Chantada ao mellor cando Obradoiro defende desde arriba debía priorizar un poquinho máis o pase sobre o bote. Ahora recuperación alta de Miguel Souto sobre Pablo Díaz, marcou ben os pases, foise de Pablo Díaz e anotou Miguel Souto 21-16. Jugando Chantada nesta posesión con Pablo Díaz, con Anxo Casais, con Adrià Trubé, con Alberto Díaz e con Manu Ruano. E marcha precisamente Anxo Casais despois de 12 segundos deste segundo cuarto. Por parte do Obradoiro, Miguel Souto, está Pablo Arguindei, está Iker Sama, está Pablo Pérez, está Diego Serguei Maseda, recibiendo balón Manu Ruano, balón para Pablo Díaz, recibiendo Alberto Díaz, balón para Adrià Trubé, que lanza de 3, falla, curto, colle o seu propio rebote, vai a topa por dentro Alberto Díaz, que falla, palmeo e anota. O propio coido que foi o propio Alberto Díaz ou Arón Gómez, creo que foi Alberto Díaz no rebote ofensivo. Así a todo estaba aí Arón Gómez tamén atacando moi ben o rebote ofensivo. Xa son 8 puntos, me parece que tras ese rebote de ataque nos están mantendo con esa diferencia. Xogando Obradoiro, aí o lanzamento de Pablo Arguindei, canastra fantástica, fundamentos tácticos, punto 19 de Obradoiro, 23-19, 5 puntos xa do aleiro Pablo Arguindei. Subindo o balón no lucense Pablo Díaz, completou unha moi boa rotación no primeiro cuarto. Aí está Adrià Trubé, atopando por dentro Alberto Díaz, interponse, anticipa Pablo Pérez, xogando en transición Obradoiro, atopando por dentro a Diego Serguei. Hai falta clara de Arón Gómez, falta sobre Diego Serguei. 1 minuto 15 segundos deste segundo cuarto, 23-19, gaña Chantada, perde Obradoiro Ames. Chantada sigue tendo ese problema de subir o balón, xa recuperan un balón en primeira línea e siguen tendo moitos problemas e están se quedando sin segundos para atacar. Querías decir algo, Sanchino, seguro? Sí, no, prácticamente o mismo, que prácticamente están atacando con 3 segundos e bueno, rebote defensivo de Chantada. O tiro de Pablo Pérez que non atopou agora unha boa transición de Chantada, pase picado fantástico de Pablo Díaz, Cararón Gómez, pero non foi quen de anotar. Balón a prol do Obradoiro, 4 abaixo Obradoiro, subindo balón Miguel Souto, aproveitando semi-bloqueo de Pablo Pérez. Agora lanza Iker Sama, 2 puntos de Iker Sama, 21 Obradoiro, 23 Chantada, tempo morto de Alberto Fafián. A 2 coloca Obradoiro, 2 arriba Chantada, 1 minuto 39 segundos consumidos deste segundo cuarto. Chantada 23, Obradoiro 21. Que este Cristian Iglesias ahora no banquillo descansando tamén é algo que está aproveitando Obradoiro Ames. Sobre todo eso que Miguel Souto, base de Obradoiro, está manexando totalmente ahora mismo o control do partido. E Chantada está costando tanto defendelo como levar ese balón a ataque en poucos segundos para poder xogar. Están buscando situacións moi forzadas ao final e está faltando certa amenaza exterior. Quizás creo que non contabilizamos ningún triple aínda de Chantada en todo o que vai, incluso casi me apuro que 1 ou 2 tirados como moito, se recordo un de Cristian e non sei se recordo algún máis. Eso, si non son capaces de empezar a facer un pouquiño máis ancho o campo, valles cada pouco a costar máis. Sí, e sobre todo cando atacan, teño a sensación de que están máis tempo pensando en non perder o balón, en vez de atacar. Veselle moi nerviosos ahora mismo na subida. De feito, creo que o cambio ahora que fixo Fafián ao principio non era un castigo para este caso os escoltas, sino era meter a Arón, que lle daba máis seguridade nesa subida de balón. Saiu Anxo Casais despois de 12 segundos. Pero eso era quizás para poder axudar a Pablo a subir o balón e que tuvera máis seguridade. Pois mira, 3 triplas intentadas de Obradoiro no primeiro cuarto. Con las estadísticas que nos facilita a Federación Galega de Baloncesto, este partido televisado pola canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto,
dentro do pabillón municipal de Chantada. Pois entrou Carlos Noguerol. Sí. Xa me dixera un paxariño bastante ben informado que podía xogar uns minutiños. Carlos Noguerol, después de ese golpe sufrido contra Marín. Ahí está Carlos Noguerol. Balón para Cristian Iglesias. Para Manu Ruano. 8 segundos. Va Aarón Gómez cara adentro. Defendido por Pablo Arguindey. Marcó buenos pases. Se anotó contra Taboleiro. Aarón Gómez. 25-21. A mesma entrada de Carlos tamén libera a Aarón para poder facer as funcións de escolta, non estar pendiente de subir ao balón. E ter dous manexadores en pista. Exactamente, sobre todo, sabiches, moi poucos segundos xa estábamos no campo de ataque. Comentaba hoxe, por exemplo, Joan Peñarroya, o primeiro estrador de Baskonia, na rolda de prensa previa ao partido de mañá en Lugo, que cando falaban algún xornalista das posicións, que as posicións hoxe en día prácticamente non son fixas, que agora o lóxico son xa que son xogadores cada vez máis polivalentes, e ademais moitas veces con 2 e incluso 3 manexadores en pista. Sí, a verdad que sí, pero bueno, cando ve un caso así como Chantada, que é un rapaz que xoga 30 minutos, que asume ese balón, os demais están moi liberados, entonces asumir eso é complicado. E despois tamén o componente psicolóxico. Neste caso, por exemplo, Iker Sama non pensará o mismo se defende a Carlos Noguerol que se está defendendo a Pablo Gualín, con todo o respeto. Aí vai Carlos Noguerol, defendido por Miguel Souto, atopa por dentro a Manu Ruano xogando no poste medio, atopa ben Adrià Trubé, nesa corte cara dentro da Adrià Trubé, a boa visión de xogo de Manu Ruano, o fillo de Valentín Ruano, por iso ia decir Valentín Ruano, o Pablo Arguindey xogando o Obradoiro, con Pablo Arguindey, balón para Miguel Souto, base de Obradoiro Ames, que vai cara dentro, xerando sobre sí mesmo, atopa Pablo Arguindey, lateralizado en dereita. Parece que pisou e será balón a prol de Chantada. Segunda perda consecutiva de Obradoiro, antes uns pasos, ahora pisaron unha liña lateral. E vai sacar Adrià Trubé. E ahora que mencionaches a Valentín Ruano, unha auténtica lenda do básquet galego de finais dos 90. Está na grada, está sí, aí. Vino por aí. Vendo seu fillo Manu Ruano, terceira tempada do lucense Manu Ruano. En Chantada, as dúas primeiras compatibilizando co Junior do Durán Maquinaria Ensino Lugo. Subindo balón Carlos Noguerol ante Miguel Souto, xa xogando en campo contrario. Vai Sochan Carlos Noguerol, pero é quen de reaccionar. Aí vai o balón de Aarón Gómez por detrás da espalda. E anota Manu Ruano, 6 puntos xa para Manu Ruano. Moi boa asistencia, traéndose axuda, pasando o balón a quen quedou liberado. Xogando ahora Diego Serguei, cara dentro a cara Pablo Arguindey. Hai falta clara, coido que clara de Cristian Iglesias. Do ex pivote do filial de Club Ourense Baloncesto, Cristian Iglesias, sexta tempada tamén en Chantada. Segunda falta, aí pode ser importante. Sí, a segunda falta de Cristian Iglesias, que fala agora con Alberto Fafián. Anima o Alberto Fafián. Sobre todo porque é ese jugador que realmente abre o campo, é ese jugador que ten tiro, amenaza exterior e, bueno, o equipo pode resentirse. Vai con este primeiro tiro libre Pablo Arguindey, anota o primeiro. Leva 6 puntos xa no seu haber. 3 botes, flexiona, lanza e anota Pablo Arguindey. 27-23. 4 arriba Chantada, 4 abaixo Obradoiro. Subindo o balón Chantada, xa xogando en campo contrario. Aí está Adrià Trubé, o xogador catalán. Deixando o balón a Carlos Noguerol, defendido por Miguel Souto. Parecía que iba cara adentro Carlos Noguerol, pero finalmente temporizou, indicándolle Carlos Noguerol a un dos compañeros como debe ubicarse. Perdeu o balón aí Manu Ruano, pero tocou Diego Serguei e será balón a prol de Chantada. E aí novo troco no equipo estado por Martín Guerreiro no Obradoiro Ames. Marcha Diego Serguei precisamente, o ala pivote, volve a pista o seu compañeiro, neste caso Mateo Cambón, que se xoga co dorsal 22. Aí está Aarón Gómez, que lanza de 3, falla, rebote para Obradoiro. Subindo balón Miguel Souto, xogando con Mateo Cambón, balón para Victorio Nuetu, defendido por Alberto Díaz Ferreira, rebote Adrià Trubé. O balón que cae nas mans de Carlos Noguerol, subindo o balón ante Miguel Souto. Balón para Manu Ruano.
Cae o Chan Arón Gómez, pero non pitan falta. Vai Kersama en loitar en defensa. Balón de Manu Ruano que cede o balón moi ben cara a Alberto Díaz. E hai falta de Victorio Nuetu sobre Alberto Díaz Ferreira. Polo tanto, serán tiros libres para Alberto Díaz. Victorio Nuetu que aínda non se atopa excesivamente cómodo no partido. No, a verdade é que Alberto Díaz está aguantando moi ben non contra un e non está sendo decisivo que creíamos. Moitas veces este tipo de xogadores que, sobre todo esas llades tan temprás, costalles moito aguantar os contactos, rehuyen deles e, bueno, ao final fan que outro xogador máis veterano sabe que é un hándicap e vai nos sacando pouco a pouco do partido. Vai con este primeiro tiro libre Alberto Díaz, lanza o primeiro, anota o ex de Alginet, que chegou aquí en Xaneiro en Chantada procedente de Alginet do equipo de Le Prata. Previamente tamén xogou, por exemplo, no Culleredo. Vai lanzar Alberto Díaz, este segundo tiro libre, falla, rebote do Nuetu. Xogando Miguel Souto, xogando Obradoiro, marcando xogada coa man esquerda, tamén coa dereita, para que non haxa dúbidas. Aí vai Miguel Souto, recibindo o balón Obradoiro, aí está o Nuetu, balón o Chan, colle o balón Alberto Díaz, cede o balón a Manu Ruano, e xa ten o balón ás súas mans Carlos Noguerol. 5 arriba Chantada, aí vai Carlos Noguerol cara a Manu Ruano, xogando fantásticamente ben o 2x2 Chantada, anota Manu Ruano que está sendo un dos homes do partido. Manu Ruano 8 puntos xa. Moi bo timing de bloqueo, moi bo timing de continuación, moi bo timing de pase, canasta anotada. É un xogador Manu Ruano que está a esperarse moitas cousas aquí en Chantada del, ao terceiro ano, e a verdad que é un rapaz que sei que ten unha ética de traballo moi boa, sempre está moi ben colocado, de verdad, rebotes defensivos, rebotes ofensivos, a verdad que é moi ben de momento. Aí vai Carlos Noguerol cara adentro, non anota, pero recibe a falta. Aí en esa transición rápida foi cara adentro, foi vertical. O xogador de Alicante, de Almansa, de Básquet Coruña, entre outros equipos, Carlos Noguerol, 30 anos. Xogador de Chantada, 88 partidos en Levouro. Ademais, Ruano ten algo moi bo, que é o típico xogador incómodo que non para. Sempre vai o rebote en defensa, sempre se pega, sempre vai o rebote en ataque, sempre continúa, sempre está en momento, sempre podes atopar para doblar un balón. Meterá, non meterá, pero sempre está activo. No obstante, que antes comentamos, a saída de Carlos xa fixo que o base de Obradoiro xa deixase de controlar tamén o ritmo de partido, xa non puderon presionar tan arriba, Chantada tivo mellores ocasións. A veces non é o que un meta ou deixa de meter, senón a veces sempre presencia, fai co rival, a veces tamén se condicione a maneira de xogar. Sí, digamos que presionan un par de veces e dixeron, ui, isto xa non é o mesmo. Entonces vamos a traballar, pero non tanto, sabes? Porque se nos rompe tan pronto, igual as axudas son moi largas, non damos chegado e damos paso a unha canasta moi fácil, non? Ya está claro que inda que este tocado e hai o comezo da Liga para a semana que ven, xogando na casa Chantada, Copa Galicia, sendo de Chantada, pois iba a facer o que fixera falta para poder sair a pista. Un Chantada que comezará a Liga regular na EVA o vindeiro sábado día 30 aquí pola tarde contra a Cultural e Deportiva Leonesa. 8 puntos de Manu Ruano, 10 de Adrià Trubé, en Obradoiro ese 7 de Pablo Arguindei, esos 7 de Miguel Souto. 30-23, realmente a vantaxe maior de Chantada dende aquel 12-2 despois do parcial de 0 ao comezo do partido. A partir de aí foi cando Chantada sofreu máis na suba de balón. Sí, parecía que si despois foi un 21-14. Parecía que Obradoiro se metía no partido, incluso que se iba ir arriba no marcador, pero aguantou ben o tirón aí Chantada. Además, Chantada sigue con 0 triples, con solo 4 intentos. Esperemos que eso non o condicione despois ao final de partido, porque se non a defensa do Obradoiro iráse cada vez cerrando máis, e aí veremos que, bueno, aparecerán os nervios, a ver como se desenrola. Un pouco máis baloncesto antigo, tamén temos que decir sí, que Cristian non tirou de 3, que é moi raro que todavía non houvese tirado de 3. Sí, creo que leva un intento, pero bueno. Intentou aproveitar sempre nun contra un hacia adentro porque defendía alguén máis pequeno, nese aspecto bastante listo. Anotou o primeiro tiro libre Carlos Noguerol, 31-23, aí vai co segundo, lanza Carlos Noguerol e anota os dous limpos, dous primeiros puntos do partido de Carlos Noguerol, 32-23, 9 arriba Chantada, 9 abaixo Obradoiro Ames, subindo o balón Miguel Souto, xogando agora con Iker Sama agora cara Mateo Cambón, atopa por dentro a Nuetu que se xira, cede o balón cara fora Miguel Souto que lanza de 3, falla, rebote de Jaime Fernández. Subindo o balón xa Carlos Noguerol, fintaba aí en defensa Miguel Souto, atopa Carlos Noguerol por dentro a Jaime Fernández que vai cara fora,
Pasa o balón novamente a Noguerol, consumida a metade da posesión, marcando xogada cara a Noguerol, que vai cara adentro, abrindo cara ao perfil esquerdo, onde lanza, ne falla, pero hai falta en defensa e vai haber 3 tiros libres a prol de Chantada, que vai 9 arriba. Sí, parece que se fixo algo de dano. Sí, na caída. Na caída. Sí, Son ese tipo son peligrosas. Son moi perigosas despois de lanzar, cando perde o equilibrio, cando o defensor pode invadir esa zona de lanzamento. Caes como si fuera un peso morto, bueno, digamos cualquier contactillo de nada, xa fai que te perdas totalmente o equilibrio. Pero bueno, parece que se recupera. E Aarón Gómez que terá que lanzar 3 tiros libres sempre cando este en condicións físicas para facelo. Pero parece que hai certas dúbidas porque aínda non volve a pista Aarón Gómez, o escolta malagueño, ex de Quintanar. Alberto Facián, que non é tonto, saca a Cristian, que ten bo man, para que lance os 3 tiros libres. Vai lanzar aí Cristian Iglesias. Son as pillerías de sempre. Sí, canchero. Falla este primeiro tiro libre Cristian Iglesias González. Pois mira tú, por falar. Sempre complicado salir frío do banquillo e... Sí, pero vamos, como adestrador eu tamén o faría. Sacarías o mellor tirador os libres. Aí vai Cristian Iglesias, falla tamén este segundo tiro libre. Estamos tendo a maldición dos locutores. Sí. Ti es adestrador no Valdelemos, o sea que o farías tamén. Sí, tal cual. Vai Cristian Iglesias, agora sí o terceiro, 33-23, 10 arriba Chantada, que iguala a súa máxima vantaxe do 12-2 ao 33-23. Aí está Miguel Souto recibindo Iker Sama, atacando en defensa Carlos Noguerol. Iker Sama cara a Victorio Nuetu, campeón do mundo U19 este pasado verán. E hai falta en defensa de Alberto Díaz Ferreira. Si fixeron un cambio a defensa 3-2, permitindo ese 1 por 1. Sí, os árbitros, pues sí. Con Cristian na punta. Volve o banquillo Cristian Iglesias, se volve a Adrián Trubé, que por certo non anotou neste segundo cuarto. E a segunda falta de Alberto Díaz. Dúas faltas dos dous xogadores titulares interiores de Chantada, Alberto Díaz e Cristian Iglesias. E a zona de uso para proteger un pouco a Cristian, que ten dúas faltas e non ter que xogar 1 por 1 contra él. Vai sacar ao Obradoiro, aí está Victorio Nuetu, aí vai Miguel Souto cara adentro, recupera Adrián Trubé, que está destacando nesta faceta, conducindo, vai cara adentro e anota contra Tabua. Nos estaba a escoitar Adrián Trubé, dicíamos que non anotaba dende o primeiro cuarto, 12 puntos xa, 12 arriba, precisamente Chantada, 35-23. Recuperación e transición e penetración contra Tabua de Adrián Trubé. Unha das fichaxes do Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Aí está o Nuetu, defendido por Alberto Díaz, vai cara adentro, Nuetu anota cun semigancho. Nuetu facéndose sitio, vai anotando, canastra limpia, 35-25. Aguantou Alberto bastante ben o centro, pero bueno, deu levantado ese balón igual. Ahí está Jaime Fernández, lanzamiento lateralizado, suspensión, falla, rebote de Nuetu. Subindo balón Pablo Arguindeiro, exterior de Obradoiro Ames. Aproveitando o bloqueo de Nuetu, aí o balón para Mateo Camón, que lanza, rebote poderosísimo de Adrián Trubé. Está demostrando un nivel físico moi alto este xogador, la verdad. Un 95, Adrián Trubé, aí vai Carlos Noguerol cara adentro, fita penetración e finalmente pase a mano Urbano, que non foi quen de finalizar, e transición de Miguel Souto a prol de Obradoiro, balón cara Mateo Cambón, anota en transición Obradoiro, tempo morto de Alberto Facián por este parcial de 0-4 a prol de Obradoiro. Esta transición de Obradoiro finalizada por Pablo Arguindei, que xa leva 9 puntos no seu avero, máximo anotador do Obradoiro Ames. 8 arriba Chantada, 35-27, 2 minutos 48 segundos para chegar ao descanso.
Continuamos con esta retransmisión na cable de YouTube da Federación Galega de Baloncesto no pabillón municipal de Chantada. 35-27, final da Copa Galicia EVA. Gaña Chantada por 8 puntos a 2 minutos 48 segundos para chegar ao descanso. Un Alberto Facián que pedía tempo morto para romper un poquinho o ritmo do Obradoiro despois dese 4-0. E un pouco asustar co pívot, con Víctor, porque, bueno, Víctor porque estaba facendo xa, bueno, 2 puntos, intimidación, defensa, rebote, xa está un pouco a soltar no partido. Recibiendo balón Jaime Fernández después de sacar a Adrià Trubé, ahí subindo balón Jaime Fernández, balón para Carlos Noguerol. Esgotando esos 8 segundos para xogar en campo contrario, protegiendo con las costas Carlos Noguerol, xa xogando de cara. De segundo reloj de posesión, Adrià Trubé que vai cara adentro, a topa Manu Ruano que vai cara adentro, taponazo tremendo de Victorio Nuetu. Xogando ahora Pablo Arguindei na outra pista, balón para Iker Sama, pase extra cara Guillermo González, non foi quen de controlar Victorio Nuetu, transición de Carlos Noguerol, cara Adrià Trubé que lanza canastra de Adrià Trubé que mira cara ao público, celebrando esa canastra en transición, as dúas canastras de Adrià Trubé neste segundo cuarto en transición. Canasta moi difícil para un zurdo, que leva dúas canastas entrando pola dereita e é zurdo. E recollendo o balón moi abaixo na transición. Reduciu distancias agora Miguel Souto en Obradoiro. A 8 se coloca o conxunto de estrado por Martín Guerreiro, aí vai Carlos Noguerol, pintando en dúas ocasións a penetración, finalmente temporizando, xogando no perfil dereito. Xogando, vai cara adentro Carlos Noguerol, tentou aí, non sei se unha finalización ou un medio pase cara Alberto Díaz. Está claro que falando entre eles. Pitaron falta. A intimidación neste caso do pivo de de Obradoiro, perdón, estás empezando a facer notar, porque xa levamos 3-4 xogadas donde está sembrando un pouco dudas no ataque de Chantada. Marcha Victorio Nuetu, entra Pedro Pérez. Un gran favor que lle fai a Chantada. Vaya tapón, fixo aí, amosando as súas condicións físicas o campeón do mundo, U19. Este verán, campeón do mundo, U18, pasado verán, unha das fichaxes do Obradoiro, xogador nacido xa en España no 2004 en Tenerife, formado en Unicaja, coido que seguramente esa fichaxe foi porque, entre outras cuestións, Víctor Pérez do corpo técnico da selección. O U18 foi de Europa, en Turquía. Dixendo mundo. Sí, do mundo. Vale. Bueno, é que nos vemos arriba. Sí. Ahí vai o lanzamento de Jaime Fernández que lanza de 3, anota unha tripla dedicada a Papa, esa tripla de Jaime Fernández. 40-29, 11 arriba. Ahí vai o balón de Miguel Souto, lanza Iker Sama, tripla de Iker Sama, 32 puntos Obradoiro, 40 Chantada, triplaza de Iker Sama do xogador Mariñán. Unha boa resposta agora. Entrando agora mesmo no último minuto deste segundo cuarto do primeiro tempo. Aí está Carlos Noguerol, fantástico pase cara Manu Ruano que lanza excesivamente longo, fallou o rebote de Iker Sama. Non se debe equilibrar ben aí debaixo do ar para levantar ese balón. Subindo o balón Pablo Arguindei. E aí falta en defensa de Chantada a cuarta. Ambos os dous equipos con 4 faltas. Carlos Noguerol, por pouquiño, pero foi falta. A primeira de Carlos Noguerol, do héroe local. Sí, a verdade é que é importante estes 45 segundos, non o mesmo iso descanso con esa sensación de acortar distancias por parte do Obradoiro ou que Chantada sea capaz de irse con uns 10 puntos, a ver que nos depara. Busca Chantada a súa sexta Copa Galicia, quinta consecutiva, a segunda sería consecutiva para Carlos Noguerol e a quinta consecutiva, por exemplo, para Cristian Iglesias González. Case nada. Vai sacar Obradoiro, vai sacar Mateo Cambón, buscando unha liña de pase, ofrécese Pedro Pérez que o que recibe, lanza de 3, falla, rebote de Carlos Noguerol, balón para Adrià Trubé a campo aberto, anota cun mate fantástico Adrià Trubé, 16 puntos Adrià Trubé, 10 arriba Chantada. Intentaba aí Carlos Noguerol provocar a falta, recuperando Jaime Fernández. Está saindo ben en transición Chantada. Sí, desde a saída de Carlos, a verdad que moito máis claro todo, quizás. Moito máis rápido e claro, chegamos con segundos. O que decía fai un momentiño Juan Pablo, a importancia de nestos 40 segundos de irte cunha sensación ou con outra. 29 segundos exactos para chegar ao descanso. 42-32. Final da Copa Galicia EVA. 10 arriba Chantada, 10 abaixo Obradoiro Ames. Jogando Miguel Souto. A prol do Obradoiro, topando en esquerda.
Ahí va cara adentro y anota canastra. Obradoiro anota Guillermo González. Pintó o lanzamento exterior e penetrou e remontou liña de fondo para anotar contra Taboleiro. Quizáis a derradeira posesión deste primeiro tempo. Aí vai Carlos Noguerol protexendo de espaldas. Vai o bloqueo de Manu Ruano, collo pola dereita Carlos Noguerol. Atopa aberto a Jaime Fernández, pero finalmente recupera a Guillermo González. A prol do Obradoiro, lanza excesivamente curto, quizáis incluso acabar antes o primeiro tempo. 8 arriba Obradoiro, 8 abaixo Chantada. Obradoiro 34, Chantada 42, o que é o mesmo, Chantada 42, Obradoiro 34. Análise dos compañeiros. Nesta última xogada Obradoiro apertou aí moi ben e defende moi ben as líneas de pase. E, bueno, despois o partido un pouco que decía antes. Chantada está defendendo listo. Veremos cuánto aguanta o xogo interior Alberto Díaz, Ruano, Cristian co ritmo de Obradoiro. E con todas as virtudes e todos os defectos de un equipo moi xoven, Obradoiro. Traballar arriba, defender arriba, pero tamén a veces, por desgracia, moitas perdas. Xogar a veces moi acelerado, algún mal tiro. Esos son as opcións dos dous equipos. A ver que pasa a segunda parte. Chantada está con un marcador moi alto para o que é habitual neles. Os seus partidos previos acabaron con 60 puntos. Será capaz de manter este nivel anotador. Obradoiro demostrou xa meter 100, 80 puntos, pois aí vai estar a clave. Si Obradoiro ese paso adiante, Chantada tamén volvemos un poquinho de antes, non? Cuánto vai aguantar a Noguerol, cuánto tempo, xa non só cuánto vai aguantar, cuánto tempo quere ter Alberto Facía en cancha. Con el o equipo parece que xoga de outra maneira, non xoga tan a defensiva e, bueno, si dan aguantado aí terán opcións de partido. Pois 42-34 gaña Chantada perde Obradoiro. Uns minutiños para descansar. En breve retomamos esta retransmisión na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, final da Copa Galicia EVA. Ao descanso dende o pabillón municipal de Chantada, Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada 42, Obradoiro Ames 34. Se che digo que camiñar ata a fin do mundo só é o principio, que o mellor é quedar o último, que nunca o derás visto todo, que aquí, cando somos felices, gritamos. Se che digo que camiñar ata a fin do mundo só é o principio, que o mellor é quedar o último, que nunca o derás visto todo, que aquí, cando somos felices, gritamos. Que nesta costa, aínda que chegues morto, revives. Que o das redes e o de navegar non nos estresa nada de nada. Que para ver ben, apagamos a luz. Que mesmo baixo terra podes atopar tesouros. Que somos moi orixinais. Pero encántanos repetir. Eu de ti daríalle unha volta. Porque estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Galicia.
Durante séculos, o camiño acompañou os peregrinos, nos seus retos, nas súas ledicias e dificultades. O Xacobeo estivo presente iluminando a súa travesía cara a Compostela. Igual que fai con nós, sentimos Galicia. Cada día é unha etapa do camiño, cada día é un reto por completar, cada día arrópanos para conseguilo. Cada día o Xacobeo está con nós. Cada día o Xacobeo está con nós. Se che digo que camiñar ata a fin do mundo só é o principio, que o mellor é quedar o último, que nunca o derás visto todo, que aquí, cando somos felices, gritamos, que nesta costa, aínda que chegues morto, revives. Que o das redes e o de navegar non nos estresa nada de nada. Que para ver ben apagamos a luz. Que mesmo baixo terra podes atopar tesouros. Que somos moi orixinais. Pero encántanos repetir. Eu de ti daríalle unha volta. Porque estamos máis preto do que pensas. Ademais, deixarte levar. Senta ben. Galicia. Durante séculos, o camiño acompañou os peregrinos, nos seus retos, nas súas ledicias e dificultades. O Xacobeo estivo presente iluminando a súa travesía cara a Compostela. Igual que fai con nós, sentimos Galicia. Cada día é unha etapa do camiño, cada día é un reto por completar, cada día arrópanos para conseguilo. Cada día o Xacobeo está con nós. Cada día o Xacobeo está con nós. Volvemos con esta retransmisión na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto con esta final da Copa Galicia EVA entre Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada e Obradoiro Ames. Gaña o conxunto anfitrión, neste caso Chantada por 8 puntos, Chantada 42, Obradoiro Ames 34. Continuamos aquí coa narración a cargo de quen lles fala, Millán Gómez, ao meu carón, Sanchino. Hola Sanchino, novamente boa tarde. Moi boa tarde outra vez. Que esperas para este terceiro cuarto? Bueno, estaba mirando ahora, revisando que Chantada está atopando, sacando sus minutos, que tuvo un pequeño problema ahora de subir o balón. Estás atopando cómodo en ataque, leva 42 puntos e non esquezamos que meteu contra vos, meteu 59 e contra Marín con prórroga incluída meteu 70. Entonces, digamos, ahora que está en un ratio bastante más amplio y sacando esos minutos que lle costó un pouquiño
e que avanzou un pouquiño a entrada de Noguerol na cancha, eu vexo que se está sentindo cómodo. E despois Obradoiro, pois o que comentaba, a correr, a defender, líneas de pase, contacto físico e intentar un ritmo alto de partido. Tamén está con nos Papa, exxogador do Chantada. Hola Papa, boa tarde novamente. Hola, boa tarde novamente. Comentamos fora de micro que é difícil gañar por 8 puntos, anotar 42 nun primeiro tempo, só anotando unha tripla, neste caso Chantada. Sí, está claro que no baloncesto que se ve hoxe en día eso é moi complicado. Non só meter unha, que tiraron moi poucas. Entonces non sei, bueno, se eso a largo do partido pode ser un hándicap, porque se Obradoiro toma nota destas estadísticas, entendo que cada vez irán cerrando máis e provocando tiros e a ver que pasa. 16 de 26 no caso de Chantada en tiros de 2, e tamén circulando mellor o balón Chantada, 8 asistencias Chantada, 2 só Obradoiro Ames. Vai reanudarse o partido, 42-34, 8 arriba, Chantada que busca a súa quinta Copa Galicia consecutiva, a sexta total. Vai sacar Obradoiro, vai sacar agora, subindo o balón Miguel Souto, jugando xa lóxicamente en campo contrario, movéndose Guillermo González, recibe Pablo Arguindey que vai cara adentro, lanza con dificultade, falla, toca o balón Adrià Trubé, o balón queda para Obradoiro. Aí está Pablo Arguindey buscando a Victorio Noetu que vai cara adentro, lanza e anota. Ante a dificultade defensiva anota os 2 primeiros puntos deste terceiro cuarto, anota Victorio Noetu que leva 6 puntos, 42-36. E mantén Chantada agora en pista Carlos Noguerol, que non xogou no primeiro cuarto. Se a recibir Arón Gómez, aí vai o malagueño, vai cara dentro, es de Quintanar, lanza en penetración, falla, iba o rebote Manu Ruano, que vai o Chan e cede o balón a Adrià Trubé, 16 puntos a Adrià Trubé. Aí está Carlos Noguerol aproveitando o bloqueo de Manu Ruano, collo pola dereita, lanza Arón Gómez de 3, segunda tripla de Chantada no partido, anota Arón Gómez. Chantada 45, Obradoiro 36, nova arriba o conxunto lucense. Sí, parece que tomaron nota dos nosos comentarios. Sí, están escoitando, están cos AirPods escoitando. Importante tripla porque quedaban só 2 segundos de posesión. O rebota aí de Adrià Trubé, balón para Carlos Noguerol, la topa por dentro a Cristian Iglesias González, aí está Ourensan, cedendo o balón a Carlos Noguerol, xogando nos 2x2 en dereita, Chantada, fallou aí Carlos Noguerol, rebote de Victorio Noetu, xa cede o balón a Miguel Souto, que foi protagonista no primeiro tempo, cedendo o balón agora a Guillermo González, e aí falta en defensa de Chantada, e a primeira de Chantada neste terceiro cuarto. Mal balance defensivo de Chantada, aproveita Obradoiro para sacar unha falta de 2 tiros libres. A segunda falta do escolta Arón Gómez, o xogador de Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. E vai aos tiros libres Guillermo González, xogador de 21 anos. A verdade que Arón mellorou moito o seu rendimento desde que sale Noguerol a pesta, e poder solo, digamos, cumplir esas funcións de escolta. Vai Guillermo González con este primeiro tiro libre, un bote, xiro de balón, flexiona e lanza, anota Guillermo González. Anota o xogador do Obradoiro Ames, 5 puntos na súa conta particular, coloca o Obradoiro a 8 puntos. Vai aí Guillermo González, novamente un bote de balón, xiro de balón, flexiona e lanza Guillermo González, anota tamén. A 7 Obradoiro, 45-38. Saca Arón Gómez para Carlos Noguerol, defendido por Miguel Souto. Balón para Arón Gómez que xa xoga en campo contrario. Novamente Carlos Noguerol marcando xogada coa man dereita. Defendido por Nico Serra e Carlos Noguerol cambiando o xogo. Abrindo cara a Adrià Trubé que iba cara dentro de novo tapón de Victorio Nueto. Segundo seu no partido do xogador tinerfeño Victorio Nueto. Campeón do mundo 19 este verán, campeón de Europa o 18 pasado verán. Ambas as medallas con Víctor Pérez, co axudante do primeiro equipo do Obradoiro. Xogador moi grande, 2'10", moita envergadura tamén. Está claro que vai ser o terror das zonas da Liga EVA. Ten aí moitas papeletas para dominar. E aparentemente cun bo timing de salto. Non tivo moita participación no Mundial U19, pero lembrome que nos cuartos de final contra Argentina sí que tivo minutos importantes. Aí fallou Adrià Trubé despois do pase de Carlos Noguerol, rebote ofensivo de Manu Ruano. Tamén xogaron un partido importante a bo nivel contra Líbano nese Mundial U19. Nunha selección de moito nivel a española. Hai que estar aí. Exacto.
Por iso tentaba agora eu reivindicalo con eses datos. No, pero parecemos que a veces os que xogan pouco. Bueno, pero... que por exemplo no Mundial Junior de 1999 Pau Gasol era suplentísimo. Claro. Además, a evolución pode ser moi grande todavía, moi grande. Vai sacar Carlos Noguero, 14 segundos reloj de posesión, tocou no canto do taboleiro e recupera Obradoiro. Subindo o balón Guillermo González, con problemas para xogar en pista contraria pola defensa de Aarón Gómez. E aí falta de Aarón Gómez e a terceira. A súa segunda consecutiva, dúas neste terceiro cuarto, dúas faltas de chantadas, dúas de Aarón Gómez que comete a súa terceira falta persoal. Un xogador con bastante aptitudes defensivas. Sí, ves un xogador que é moi intenso nos dous lados da pista e eso é moi do gusto do Alberto. Como moito Alberto, pues sempre tira dese tipo de xogadores porque lle dan bastante durante a tempada. Volve a pista enchantada un aleiro, Anxo Casais, o xogador ourensán, xogador tamén alto, para esa posición de 3. Saca Obradoiro. Balón para Victorio Nueto, aí anticipou Manu Ruano e a transición o contragolpe de chantada, lanza Carlos Noguerol, falta de Miguel Souto. Haberá 2 tiros libres de Carlos Noguerol, que leva 2 puntos no partido, os 2 dende o 4.60. E tamén importante, segunda falta de Miguel Souto. A verdade é que foi listo en esa penetración, protexendo moi ben o balón co corpo. E vai entrar Jaime Fernández enchantada de marcha Adrià Trubé. Adrià Trubé 16 puntos, Jaime Fernández 4. Si, a Neurón esa acción demuestra que, bueno, que o por lo menos ahora mesmo o golpe non lle doi moito. Pois foi buscar o aro dunha maneira moi agresiva e, bueno. Aí vai co primeiro tiro libre nesta quenda. 2 de 2 en tiros libres no partido. Aí vai Carlos, lanza Carlos Noguerol, anota Carlos Noguerol. O xogador chantadino Carlos Noguerol co segundo tiro libre. 46-38, 8 arriba Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Vai Carlos, falla agora, rebote poderoso de Victorio Nuetu. Balón de Miguel Souto, defendido por Anxo Casais, que o que fai agora as labouras defensivas sobre Miguel Souto nesta xogada. Oyendo bloqueo Miguel Souto, Victorio Nueto pola esquerda, recibe aí Guillermo González, cede o balón a Miguel Souto que lanza de 3, tripla de Miguel Souto, tripla de Obradoiro, que se coloca 5 puntos, 46-41. Tripla liberada. Moi arqueada. Importante meter esos tiros nos que lanzas completamente solo. Anxo Casais, cara Carlos Noguerol, marcando xogada a Noguerol coa man esquerda. Cristian Iglesias González xogando aí na bombilla como tanto lle gusta a él. Recibe Jaime Fernández, vai cara adentro, lanza en bomba coa esquerda, non colle o aro. Rebote de Nico Serra, subindo balón, balón para Miguel Souto, a 5 está Obradoiro. Aí vai Obradoiro, Miguel Souto. Cara Guillermo González que vai cara adentro, lanza coa man esquerda, falla pero palmeo, el rebote ofensivo de Victorio Nuetu, a 3 se coloca Obradoiro Ames. 8 puntos xa de Victorio Nuetu, 46-33, non pide tempo morto Alberto Facián. E volve a pista Alberto Díaz Ferreira. E marcha Manu Ruano, un Manu Ruano que anotou 8 puntos no primeiro tempo. Parece que quedou mancado aí dun pequeno golpe que xa se a altura do pescozo. Sí. E vai sacar Cristian Iglesias, 3 arriba, chantada, 3 abaixo Obradoiro. Balón de Carlos Noguerol. Subindo balón, e hai falta en defensa de Martín Álvarez. Curioso, un apunte. Está Carlos Noguerol sendo defendido por Martín Álvarez Hernán, dous xogadores de categorías de base de Blancomor de Ourense. Certo, sí. E tamén vemos que cambiaron a defensa. Miguel Souto xa non defende a Noguerol, saca a segunda falta, prefieren evitar ese posibilidad da terceira. Aí na penetración Carlos Noguerol, rebote de Victorio Nueto, balón para Miguel Souto, posesión para, se hai unha tripla, igualar Obradoiro Ames. Aí está Miguel Souto, defendido por Jaime Fernández. Aí na liña de 3, aí a recibir Guillermo González que finta de lanzamento, finalmente fai o paso cara atrás, lanza, tripla de Guillermo González, empate no marcador, chantada 46, Obradoiro 46, 6 minutos 11 segundos para rematar o terceiro cuarto, igualdade no pabillón municipal de Chantada, final da Copa Galicia EVA,
Chantada 46, Obradoiro Ames 46. Sí, estamos vendo que falamos antes cando arrancou a segunda parte, que Chantada está moi por encima do seu ratio de puntos, eleva 4 puntos solo en 4 minutos, e o Obradoiro está collendo moito a fluidez de ataque, se leva 2 triples, o pívot Víctor estáse facendo ambas as zonas, tanto en defensa intimidando como collendo un par de botes en ataque, e eses tiros liberados, máis este de moito talento, pois fai que nada, nun displas o marcador se puxo apretado. É que precisamente en defensa o Nueto non está taponando, pero está cambiando moitos tiros nas penetracións. E xerando dudas no ataque de Chantada, sobre todo cada vez que chegan esa parte. Además ese triple de Guillermo González que pintou primeiro a tripla, De talento. xerou o espazo cara atrás e anotou. Un xogador alto, un xogador que ten ese rango exterior que cada vez vemos máis no baloncesto contemporáneo. Sí, esa das triplas que meten un equipo en partido, non só por os 3 puntos, Por sino psicolóxico. Sí, por como acontece. 46-46. Ya veremos si Chantada, pues a ver cal é a reacción do tempo morto, está claro. Algo terá que cambiar, porque senón, pues o Obradoiro está se poñendo ahora moi de cara a cousa para eles. 9 puntos de Guillermo González, o autor desa última tripla. Aí volve a pista en Obradoiro Martín Álvarez, Victorio Nueto, vai Nico Serra, vai tamén Miguel Souto e vai tamén Guillermo González. En Obradoiro está aí, perdón, en Chantada está Anxo Casais, está Jaime Fernández, está Carlos Noguerol, está Cristian Iglesias, está Alberto Díaz Ferreira. Sacando a Anxo Casais cara a Carlos Noguerol, defendido por Martín Álvarez. Vai Carlos Noguerol cara adentro, xogándose en campo contrario, marcando xogada coa man dereita. 46-46 no marcador, final da Copa Galicia Eva, Carlos Noguerol cara a Cristian Iglesias que vai cara adentro, a esquerda onde lanza Jaime Fernández, tripla tamén psicolóxica seguramente. Jaime Fernández penetrou e abriu cara a esquerda onde estaba Jaime Fernández para anotar 3 arriba. Chantada, e aí lanza Martín Álvarez, falla, rebote de Jaime Fernández. Ahora defensa en zona de Chantada 3-2, a ver como encara o Obradoiro. Carlos Noguerol subindo o balón, aí vai cara Anxo Casais, que vai cara dentro, xira sobre si mesmo, non atopa a liña de pase nin tiro e perde o balón. Chantada, celebra o Victorio Noetu. Moita xente polo camiño para poder finalizar ben aí. Sí, que Había moito tráfico. A cada paso tiña máis problemas. Sí, tal cal. Se hubiera doblado un pouco antes, hubiera sido mellor. Parecía M30. Balón de Miguel Souto. Cara Victorio Nuetu, que ten lanzamento aí dentro 4-60. Falla, rebote de Cristian Iglesias. E hai falta en defensa de Martín Álvarez. Falta un pouco falta un pouco da frustración, da rabia por non coller ese rebote ofensivo e porque non anotar o seu compañeiro Victorio Noetu. Moitas veces é normal, cando sobre todo se máis xoven, que moitas veces non te das conta que non gañas nada e o que faz unha falta a maiores, e bueno. Sobre todo porque Chantada 5 minutos 15 segundos para rematar o terceiro cuarto. Xa están tiros. Recupera Martín Álvarez sobre Carlos Noguerol, balón para Guillermo González, pintou o pase cara dentro cara a Miguel Souto, pero finalmente mantén o balón Guillermo González, abre cara a Miguel Souto, aí está Miguel Souto botando o balón, vai cara adentro, perdón, non vai cara adentro, vai cara a Nico Serra que lanza, falla, pero aí falta en defensa de Chantada a terceira. Sendo vertical aí Nico Serra. Que moi valente indo contra os defensores. Sí, marcou moi ben os pasos, aguantou moi ben o contacto físico, fixo unha boa extensión. A terceira falta persoal de Cristian Iglesias. Está con dúas o seu compañeiro na posición de 4, Alberto Díaz, na posición de 5, Cristian Iglesias. Aí va con este tiro libre Nico Serra. Lanza o primeiro tiro libre, anota Nico Serra, xogador de 17 anos, polo tanto en idade junior. Aí vai, lanza Nico Serra, anota tamén o segundo tiro libre, aún coloca seu equipo adestrado por Martín Guerreiro. Saca Carlos Noguerol, despois saca ya Trubeo, balón recibe Carlos Noguerol, defendido por Martín Álvarez, xogándose en campo rival a media pista, Chantada. Aí está Cristian Iglesias que pon un balón picadillo cara a Jaime Fernández, de novo tapón tremendo de Victorio Nuetu. Aí vai na transición Miguel Souto, que lanza cunha bomba, anota 50 puntos Obradoiro, canastra fantástica de Miguel Souto, 49-50, a primeira vantaxe do Obradoiro en todo o partido, dende o 0-2.
dende o 0-2 que non se colocaba Obradoiro arriba. É un momento moi importante, psicolóxico sobre todo, porque ao final o equipo do Obradoiro ahora vese arriba, está, bueno, o público obviamente apoia o equipo local, e eso de estar arriba, seguro que, bueno, están demostrando moita personalidade, porque ir oito abaixo é saber de refacerse, é saber ter unha personalidade a apertar da xuventude que atesora. Aí vai Carlos Noguerol co tiro libre, 3 de 4, leva oxo no partido. Berros de Chantada aquí no pabillón municipal de Chantada, sede esta final da Copa Galicia EVA, nota Carlos Noguerol, 50-50, e vai entrar o lucense, o base lucense Pablo Díaz Balín, que hoxe foi titular en toda unha finalísima de Copa Galicia EVA. Aí vai Carlos Noguerol co segundo tiro libre, lanza Carlos e anota 51 puntos Chantada, 50 Obradoiro, 5 puntos de Carlos Noguerol, que precisamente o que marcha ao banco. Entra na rotación Pablo Díaz, o xogador formado na canteira do Ensino. Levantaba Pablo Puño, probablemente cambio defensivo a zona. Sí. Miguel Souto, que a Guillermo González, de topa a Noetu por dentro, que abre ben cara a Martín Álvarez, que tenta remontar línea de fondo, pero estaba ben colocado. Guillermo, aí va Adrià Trubé na transición, e novo mate de Adrià Trubé, daza 8 puntos de Adrià Trubé. Decía eu que estaba colocado ben en defensa aí Jaime Fernández para provocar esta transición que finalizou en mate a Adrià Trubé. Aí está Miguel Souto, que a Guillermo González, Victorio Noetu, que cede o balón a Martín Álvarez, que tenta anotar, aro pasado falla, intimidado tamén por Cristian Iglesias. 4-0 de parcial para Chantada. Ahí está Pablo Díaz imprimiendo ritmo xogo. Ahí va Adrià Trubé cara adentro, perde o balón, le recupera Martín Álvarez cara Miguel Souto, que vai cara adentro, anota con dereita un xogador zurdo. Está se erixindo no auténtico líder de ataque do Obradoiro, sostendo o equipo en todo momento. Volve a pista Iker Sama, no Obradoiro marcha Martín Álvarez. Chantada marcha Jaime Fernández, entra Aarón Gómez con 3 faltas, igual que Cristian Iglesias, igual que en Obradoiro Pablo Arguindey. Vai sacar a Adrià Trubé, recibe Aarón Gómez, marcando xogada, defendido por Miguel Souto. Vais en primeira instancia de Miguel Souto, xa xogando en campo contrario. Aí vai Aarón Gómez, que vai cara adentro, lanza en penetración, falla, rebote de Victorio Noetu, crecendo Victorio Noetu no partido. Aí está Miguel Souto no outro lado da pista, recibe o Noetu no poste baixo, invirte ben o balón cara Iker Sama, que lanza de 3, falla, rebote de Cristian Iglesias. Está mosando boas maneiras en visión de xogo Victorio Noetu nas últimas posesións. Sí, e sobre todo co beso moi implicado, que non é fácil, o mellor un rapaz que ven ser campeón do mundo, pois este tipo de partidos xa intentando asumir liderazgo, animando os compañeiros, buscando situacións para os demais, non sendo egoísta. A verdade que me está sorprendendo gratamente. Adrià Trubé, Aarón Gómez, que falla de 3, rebote de quen senón Victorio Noetu, 5-3, 5-2. Aí está Iker Sama, subindo o balón, cede o balón a Guillermo González. Defendido por Pablo Díaz, ten superioridade física, vai cara adentro, tapón de Aarón Gómez, pero o balón é a prol de Obradoiro Ames, que está un abaixo a 2.34 para rematar o terceiro cuarto. Queres dicir algo, Sanchino? Moi ben axudado en esa penetración, a verdade, moi ben pechada a defensa. Notase que é unha final que se está endurecendo, xa a cada punto hai que sudado. Pensabas antes Alberto Díaz aí que había recibido un golpe, pero según vaya avanzando o partido, seguro que desos hai moitos. Entra Pedro Pérez e marcha Victorio Noetu. Pivote por pivote, homólogo por homólogo. Vai sacar Iker Sama. Cara Miguel Souto, Guillermo González, que vai cara adentro. Xira se lanza, anota Guillermo González, canastra fantástica Guillermo González. 5-3, 5-4. Recupera o balón Obradoiro, falla aí Miguel Souto, balón de Cristian Iglesias no rebote, Pablo Díaz xogando Chantada, un arriba Obradoiro nesta finalísima, e agora recupera Iker Sama, momentos de xogo roto, Iker Sama falla, rebote de Aarón Gómez. Aarón Gómez xogando entre as pernas, botando entre as pernas, defendido por Miguel Souto, está pretiño del para o bloqueo Alberto Díaz, pero non o colla. Aarón Gómez, balón para Adrià Trubé, temporiza botando, manexando o balón, amosando as súas habilidades técnicas, se lanza e hai falta previa. Serán tiros libres
A prol de Chantada, a prol de Adrián Trubé, que xa leva 18 puntos. A verdad que están notando os nervios os xogadores, a empezar a ver demasiadas imprecisións. O sea, parece que o resultado tan asustado, os minutos van pasando, acercas ao final. Levábamos aí 2-3 ataques para cada lado que se estaba convertindo todo un pouco correcalle, sabes? Bueno, é normal, é unha final, e ao final sinten así, queren a ganar e ao final esa responsabilidade pesa. Marchou un base como é Pablo Díaz e un pivote como é Cristian Iglesias no Chantada. Volveu a pista Carlos Noguerol e volveu a pista Manu Ruano. Aí vai Adrián Trubé co primeiro tiro libre. 3 botes, flexiona e lanza Adrián Trubé, anota Adrián Trubé. 5-4, 5-4, empate no marcador. 19 puntos Adrián Trubé, o ex xogador de Vals, de Vendrell e de Club Básquet Tarragona. Formouse en Vendrell. Máximo anotador do partido. Anota tamén Trubé. 5-5, 5-4, un arriba Chantada. 20 puntos de Adrián Trubé. Subindo balón Miguel Souto. Balón para Pedro Pérez. Balón Miguel Souto. Aí Nico Serra invertido balón cara Iker Sama. Cara Guillermo González que vai cara adentro. Balón para Nico Serra, cae lanzada aro pasado, fallou. O balón dividido, colleu o Carlos Noguerol que xa hace de balón en transición. Adrián Trubé, hai falta de Miguel Souto. Pero novamente rápido, novamente veloz, a transición de Chantada e ao intento de finalización de Adrián Trubé, hai falta de Miguel Souto. Dous novos tiros libres para Trubé, dicías, Papa. O despliegue que está facendo Adrián no partido é impresionante. Nos dous lados da cancha, rápido, moi intenso e con acerto por riba, claro. Sí, e o Obradoiro acaba de fallar 3 ataques seguidos, 2 despois de recuperación, unha hora prácticamente solo debaixo de canasta. O mellor eso ao final do partido pode pasar de factura. Marcha Miguel Souto no Obradoiro, volve a pista Martín Álvarez. E sobre Adrián, me parece que é un xogador moi listo, destos que se esconden moi ben en defensa, que parece que non están defendendo, pero cando che chega o balón xa está a línea de pase defendida e o balón roubado, non? Anota un novo tiro libre Adrián Trubé, 2 arriba Chantada, 21 puntos. Parece estes xogadores que non están sí, e cando ves a valoración alucinas, porque rebotes, recuperacións. Sí. A nivel defensivo xa destacando no comezo do partido. Anota Adrián Trubé, 22 puntos no seu haber, 3 arriba Chantada, 5-7, 5-4. Subindo balón Martín Álvarez. Recibe Guillermo González. Balón cara Nico Serra. Guillermo González novamente que vai cara adentro. Toca o balón Adrián Trubé, nova recuperación de Adrián Trubé. MVP por da agora do partido. Si antes falamos. Balón de Alberto Díaz, nuevamente cara Adrián Trubé. Carlos Noguerol que vai cara adentro. Filtro pase cara a esquerda, buscaba cara a dereita, recupera Obradoiro. Guillermo González, o que recibe tras o pase de Pedro Pérez. Ahí está Martín Álvarez. Nuevamente ahora Guillermo González marcando xogada. 8 segundos no roche en posesión. Cerquiña del Pedro Pérez. Ahí está Martín Álvarez que lanza de 3. Tripla. Empata Obradoiro. 5-7, 5-7. 25 segundos para rematar o cuarto. Aí está Carlos Noguerol. Caramanu Ruano. Xogando moi lonxe da súa zona de influencia. Recibe Aarón Gómez. Atopa por dentro a Alberto Díaz. Pase fantástico de Aarón Gómez. Boa finalización rápida de Alberto Díaz, pero non anotou. Rebote Obradoiro. 9 segundos, 8 segundos. E a falta de Carlos Noguerol. Que listo. A experiencia de Carlos Noguerol. Chantada só tiña 3 faltas. Podía cometer esta falta. Parar o ritmo de partido. 7 segundos, 3 décimas. Para o remate o terceiro cuarto. Igualdade. Empate no marcador. 5-7, 5-7. Será balón a prol do Obradoiro en campo rival. Aí vai Iker Sama, o xogador lucense, o Mariñán. Recibe Guillermo González. Vai cara adentro, finalmente lanza de 3, falla, rebote de Nico Serra, remata o terceiro cuarto, 5-7, 5-7, empatan Chantada e Obradoiro na final da Copa Galicia EVA. Durante séculos, o camiño acompañou os peregrinos, nos seus retos, nas súas ledicias e dificultades. O Xacobeo estivo presente iluminando a súa travesía cara a Compostela.
Igual que fai con nós, sentimos Galicia. Cada día é unha etapa do camiño. Cada día é un reto por completar. Cada día arrópanos para conseguilo. Cada día o Xacobeo está con nós. Cada día o Xacobeo está con nós. Continuamos coa retransmisión no canal de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. 5-7-5-7 a 48 segundos para reanudarse o partido nesta finalísima da Copa Galicia EVA. E compre salientar que Obradoiro chegou a esta final da Copa Galicia EVA cunha derrota e 2 vitorias. Gañou o desempate con Calvo Vázquez Xiria, de feito gañou en Carballo, tamén gañou a Estudiantes Lugo no Multiusos Fonte do Sar, perdeu en Culleredo. No caso de Chantada, 2 partidos xogados, ambos os dous con victorias. Gañou a Boscos Salesianos e gañou no último partido a Marín Peixe Galego. Obradoiro xe coa baixa de Juan Boca, e no caso de Chantada xogando tocado Carlos Noguerol no pabillón municipal de Chantada. Algo que queres comentar, Papa, sobre estoy aquí viendo las estadísticas que nos pasaron 26 ahora. créditos de valoración de Adrià Trubé. Sí, Adrià Trubé, Víctor, que por parte de Obradoiro, que xa se puxo en Con 12 17 rebotes, créditos. 8 puntos, 12 rebotes do campeón do mundo U19, Victorio Nuetu. Apunten este nome, fichaxe do Obradoiro. A verdade é que ten moi bo físico e a pouco que faga e siga traballando. Leva cando menos 3 tapóns. Sí, e os que non son tapós, que non contan a que cambia estadística. tiros, exactamente. Que cambia o tiro atacante. Recupera Obradoiro Guillermo González tras la presión defensiva de Martín Álvarez, pero balón dividido collo Manu Ruano a pro de Chantada. Balón para Carlos Noguerol, xogando en campo contrario Chantada, defendido por Iker Sama, marcando xogada con man esquerda, recibe Cristian Iglesias, hai falta de Pedro Pérez. Sí, a Chantada que ten que aparecer en algún momento tanto Cristian como Noguerol a sumar a anotación. Entonces a ver si eso, si realmente poden aparecer no partido, si Obradoiro se está tapando moi ben, a ver que pasa. Pero bueno, si aparecen obviamente vai ser un punto moi a favor de Chantada. E o tema das faltas, por suposto. Sí, bueno, pero vimos, por exemplo, dunha final da Copa Galicia Elite, por así dicilo, onde Obradoiro forzou as 5 primeiras faltas do último cuarto, e ao final foi decisivo para remontar ante Berogán. Outro día, o domingo, pudemos ver esa final da Copa Galicia Elite na TVG2. Aquí de momento os xogadores non hai así, bueno, hai algúns con 3, pero bueno, o sea, normal, o último cuarto é algo lógico. Sobre todo, Obradoiro utiliza máis xogadores, as rotacións de Chantada son máis cortas. Sí que dosificou Martín Guerreiro no Obradoiro a Pablo Arguintei cando tivo certo problema de faltas. Ou esa foi a miña sensación. 7 segundos de posesión, balón de Carlos Noguerol. Cara Cristian Iglesias, balón de Carlos Noguerol, lanza, falla, pero Manu Ruano, un palmeo sensacional. Anota el rebote ofensivo Manu Ruano, o pivote lucense. 2 arriba Chantada, balón de Iker Sama. Atopa por dentro a Nico Serra, abre o perfil izquierdo donde está Martín Álvarez, que lanza de 3, tripla de Martín Álvarez. Un arriba Obradoiro, 5-9, 6-0. Este xogador xa leva varias triples importantes, un antes no tercer cuarto. E a verdade que está dando moito xogo o equipo, por favor. Consumido primeiro minuto do cuarto. Imos ver se non hai prórroga. Balón de Carlos Noguerol. Cara Jaime Fernández, que lanza suspensión, falla de lanzamento curto, rebote de Guillermo González, cede o balón a Martín Álvarez, que está subindo, facendo de base. Aí o playmaker, marcando xogada coa man dereita, balón para Pedro Pérez, Guillermo González. Balón para Nico Serra, que finta o lanzamento. Escapou, sellou o balón, recuperou Chantada. Dubidou a situación psicolóxica pola defensa de Adrià Trubé. Dubido un poquinho que facer, si tirar, si irse para dentro. 2 zurdos eran, un contra outro, curioso. Sí. E despois cando se foi para dentro xa se topou 2 contra 1 e sobre todo a línea de fondo, sin espazos. Vai sacar Adrià Trubé. Sobre todo Obradoiro, onde demostra que ten moito plantel. Papa, problemas físicos de Iker Sama. Sí. Que sigue con Miguel con base no banquillo, que bueno, era o que estaba xerando casi todo o xogo ofensivo. Un arriba Obradoiro. Balón para Arón Gómez, Carlos Noguerol. Subindo balón, xogando en campo rival. Sae a recibir Manu Ruano. Tenta buscar a Cristian Iglesias, que é o que recibe no poste medio. Aí hai falta de Pedro Pérez, que primeiro non a recoñece, logo sí. Falta de Pedro Pérez.
Sí, Dúas faltas do Obradoiro. hai que destacar- Terceira de Pedro Pérez. Destacar que hasta o momento o arbitraxe sin ningún tipo de complicación, moi ben, que moitas veces botamos os xogadores as culpas dos árbitros de moitas cousas, de momento, por lo menos moi ben. Y máis que nada, mismo criterio para os dous equipos y mismo criterio en todos os cuartos, que eso é moi importante. Adrià Trubé. Vaya canastra de Adrià Trubé. O porta atrás de Adrià Trubé. Pase fantástico de Cristian Iglesias. Anotou Adrià Trubé. 24 puntos. Un arriba Chantada. Falta en defensa. Tiro libre adicional. A falta de Nico Serra. 3 faltas de Obradoiro, 0 de Chantada. Ollo a esa cuestión que comentaba eu antes. Sí, al final, nos últimos momentos vais a notar o tema de tiros libres. Aí vai Adrià Trubé co primeiro tiro libre, con o único tiro libre, o tiro libre adicional. Vai lanzar, anota Adrià Trubé, 3 arriba Chantada. No, 2 arriba Chantada. Dos arriba. 6-2, 6-0, balón de Miguel Souto. 8 minutos para rematar o cuarto. Aí vai Miguel Souto cara adentro. Finalmente cede o balón a Pablo Arguindey, que protexe, temporiza. 5 segundos reloj de posesión, defendido por Aarón Gómez. Lanza Pablo Arguindey, falla, rebote de Manu Ruano. Subindo balón Adrià Trubé, 2 arriba Chantada. Balón de Cristian Iglesias, ya se prepara Victorio Nueto para volver a la pista. Ahí está Carlos Noguerol cara Adrià Trubé. 25 puntos Adrià Trubé, defendido por Miguel Souto. Fantástico agora o manexo de Adrià Trubé, pero perdeu o balón, tentaba combinar con Manu Ruano e volve a pista Victorio Nueto, marcha Pedro Pérez. Por ahora síntese cómodo Chantada defendendo en esta zona, é capaz de cambiar un poquinho ritmo de partido e de aguantar, digamos que un pouco máis. Veremos ahora que entrar o Nueto. E Obradoiro con 2 manexadores en pista, Miguel Souto e Martín Álvarez. O que recibe é Guillermo González. Ahora hay Martín Álvarez novamente. Vai cara adentro. Hai falta en defensa de Chantada. A primeira neste cuarto. Moi bon traballo de Ruano, limitando ese pase a Vittori no medio da zona. Sí, a verdade é que si o tú pensa que Ruano non se vai a pegar con él, eu creo que está bastante equivocado. A mí me encanta. Cuarta falta de Aarón Gómez. E marcha tamén Manu Ruano. Decía que Ruano me encanta un xogador destes peleos totales que está sempre activos. Maravilla. Seguramente a curto o medio prazo veremoslo en alguna categoría superior. Esperemos. Martín Álvarez co tiro libre, falla Martín Álvarez. Ese con Chantada mellor. Nos comentarios Papa, xogador de Chantada, nos comentarios tamén Sanchino, coordinador do Valde Lemos. Aún colócase Obradoiro, 6-2, 6-1. Vai sacar Chantada. Sacou Anxo Casais cara Carlos Noguerol, creo que sube o balón. Soa charanga local, a charanga do Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Aí está Carlos Noguerol, cedendo o balón a Cristian Iglesias. Busca Adrià Trubé. Tamén movíase por esa zona Anxo Casais. Aí está o balón de Cristian Iglesias que lanza de 3. Falla, o balón queda aí no limbo. E será posesión a prol do Obradoiro. 6-2, 6-1. Quizás un pouco precipitado esa tripla, demasiado apurada. Son as ansias de moito partido e pouco tiros. Sí, poucos tiros probablemente. claros. É un xogador que está moi acostumbrado A ser protagonista. a ser protagonista. As continuacións na línea de 3 danse moi ben, síntese cómodo aí e non ter realizado ningún tipo de esas accións, pois o que dice Juan Pablo, non? As ansias de moitas veces fan que os xogadores fagan mal os tiros. O lanzamento de Miguel Souto e canastra fantástica de Miguel Souto. Fundamentos técnicos, penetración, anotou en suspensión ante a defensa rival. Miguel Souto, 18 puntos de Miguel Souto, Aí está Carlos Noguerol cara Cristian Iglesias, Adrià Trubé, Carlos Noguerol, Cristian Iglesias remontando línea de fondo, vai cara adentro, anota aro pasado Cristian Iglesias. 6-4, 6-3, un arriba Obradoiro, un arriba Chantada, perdón, un abaixo Obradoiro. Subindo o balón Miguel Souto, 18 puntos de Miguel. Aí o balón para Martín Álvarez, Vittorio Noeto no poste medio. Defendido por Anxo Casais que cometa falta, digamos, táctica, Papa.
Bueno, quizás foi un erro, estaba un pouco por querer presionar demais, pero bueno, é normal. Ao final estes momentos o que queremos é eso, ir recuperar o balón canto antes e a veces son eses errores, precipitacións. Sí, a verdade é que das un pequeno con grande no poste baixo para que non haya problemas maiores, facemos de falta, levamos la línea lateral e que sigan xogando. Vai sacar dende liña lateral Miguel Souto, recibe o balón Martín Álvarez, novamente Miguel Souto aproveitando o bloqueo de Victorio Nuetu, atopa Martín Álvarez que lanza de 3, triple de Martín Álvarez, 2 arriba Obradoiro, 6-4, 6-6. Subindo o balón Carlos Noguerol, cara a Cristian Iglesias, pero o balón marcha longo cara a Adrià Trubé. Tocou o balón aí Nico Serra, pero chegalle a propiedade de Carlos Noguerol. No último tercio da posesión xa estamos, aí vai Carlos Noguerol, cara adentro, lanza penetración e hai falta de Martín Álvarez. E a terceira. Este xogador do Obradoiro leva 3 triples ahora no segundo tempo e moi decisivos e moi ben tirados, ahora que ahora o Obradoiro está apretando un pouquiño máis as líneas de pase e Chantada veixe moito máis moito máis incómodo a hora de atacar. Vai lanzar estes tiros libres Carlos Noguerol, que leva 5 puntos. Se non lembro mal, os 5 de tiro libre. Os tiros libres xerados pola súa verticalidade. Aí vai Carlos con este primeiro tiro libre na quenda. Lanza Carlos Noguerol e anota. 6-5, 6-6. E aquí o comentarista noso Sanchino que recibiu un autogolpe coa mesa. E anota Carlos Noguerol este segundo tiro libre. 6-6, 6-6. Afortunadamente está ben. 6-6, 6-6. Anotou os 2 tiros libres o héroe local Carlos Noguerol, 7 puntos no seu haber, empate no marcador na final da Copa Galicia EBA. Na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Aí vai Martín Álvarez de 3, falla. Rebote de Nico Serra que lanza. Falta en defensa de Chantada. O rebote a falta é cometida sobre Diego Serguei Maseda. Moi ben cargado ese rebote ofensivo. Que vaya golpe lle deu Cristian Iglesias a protección da base da canastra. Non está topándose cómodo. Iso que anotou aí unha canastra fantástica remontando a liña de fondo aro pasado. Cuarta falta importante aí, porque bueno. Sí, que fala Cristian Iglesias con Alberto Fafián. Marcha ao banco Cristian Iglesias. O 5 titular, o center titular de Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Aí vai Diego Serguei Maseda, lanza este tiro libre, falla. O ala pivote de Obradoiro Ames. Vai co segundo tiro libre, lanza Diego Serguei Maseda, falla, rebote de Alberto Díaz Ferreira. Cede o balón a Carlos Noguerol, 6-6-6-6. 5 minutos para rematar o cuarto. Xogando en campo contra o Chantada. Ante a defensa de Martín Álvarez, recibe Jaime Fernández. Cedendo, invertindo o xogo, cambiando o sentido do xogo cara a Adrià Trubé, balón para Carlos Noguerol, bloqueo de Alberto Díaz, lo collo pola dereita, Carlos Noguerol. Vaya fundamentos técnicos de Carlos Noguerol. Esforzo para finalizar de Alberto Díaz, pero non anotó. Aí vai Miguel Souto na transición e taponazo de Manu Ruano no balance defensivo. Baloncesto de altísimo nivel na finalísima da Copa Galicia EBA. Excelente axuda de Manu Ruano. Se os equipos se levaron o nivel físico ainda un pouquiño máis, está costando un mundo a cada un deles facer canasta. 6-6-6-6. Adrià Trubé que fala cun dos árbitros, 25 puntos de Adrià Trubé e non esquezamos 18 do base de Obradoiro Miguel Souto. Tamén 10 de Martín Álvarez con 3 triplas, 11 puntos de Guillermo González en Obradoiro. Por exemplo, el Chantada tamén está con 10 puntos. Aaron, me parece que Sí. No, Ruano, 10 puntos. No, Manu Ruano, sí. Aaron 7. Estaba eu pendente do que lle pasaba a Iker Sama, que marcha, marchaba parece do banquillo, finalmente volve. Está como probándose Iker Sama e volve a pista Iker Sama. 5 puntos de Iker Sama, do xogador mariñán, do xogador lucense. Vai sacar o Obradoiro, 18 segundos no reloj de posesión. Toca o balón Manu Ruano e será balón novamente a prol de Obradoiro.
6-6-6-6. Balón de Victorio Nuetu. A subíos do público local, cara esta posición do Obradoiro. Aí vai Guillermo González, cara adentro, lanza, falla, rebote de Adrián Trubé para Jaime Fernández. Transición de Chantada. Paran baixan pulsacións, balón de Manu Ruano, cara Carlos Noguerol. Vai cara adentro Carlos Noguerol, falla, rebote de Victorio Nuetu. Guillermo González, Martín Álvarez xogando Obradoiro. Invertindo o xogo cara Iker Sama, que lanza de 3, falla, rebote de primeiro de Victorio Nuetu, luego de Alberto Díaz, balón a prol do Obradoiro. A verdade, o nivel de tiros que está cambiando Victoria aí en defensa é impresionante. E iso non aparece nas estatísticas, No, igual nos aprecia ben os habituais intangibles. Sí, tal Como cual. estás físicamente, Sanchino, que nos preocupa? No, para nada. Foi un pequeno tirón nos isquios, non. Moito tempo sentado en un asento moi alto. Balón de Iker Sama. Jugando Obradoiro, remontando línea de fondo, neste caso Pablo Arguindey. Pisou línea lateral, balón a prol de Chantada. A verdade que máis emocionante non o podíamos ter, a 4 minutos. Partido intenso, bonito. Última décima parte do partido, imos ver se non hai prórroga. Carlos Noguerol. O que se poña menor nervioso será o que se debe a final. Carlos Noguerol subindo o balón. 11 segundos no reloj de posesión. Aí vai Carlos, vai cara adentro, moi vertical Carlos, falla, pase, cara Alberto Díaz, que hai falta previa. Serán tiros libres a prol de Alberto Díaz. Carlos, que non estás tendo acerto nesas penetracións, pero sí que provoca moitísimas faltas. Sí, a verdade é que se atreuse moi ben aí a defensa, doblou moi bobado a Alberto. Foi unha mágoa que o levantalo non era metido e fose 2+1, pero bueno, ten agora 2 tiros libres. Aí vai Alberto Díaz, o xogador de Alginet, de Le Prata. Chegou en xaneiro aquí a Chantada, que renovou esta tempada. Un xogador de 2-0-4. Que polos gritos do público é un dos claros favoritos. Sí, ex xogador de Culleredo. Ti, Papa, non tes problemas físicos ahora mesmo, non? Non, ainda. No, eu tampouco, Senón, Así as podían ser un pouco máis cómodas, pero bueno. se tivésemos problemas físicos chamábamos aos fisios, No, ben, sin problema. Estades vendo o partido na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto con Sanchino nos comentarios, o coordinador do Valdelemos, tamén con Papa, ex xogador de Chantada, e Millán Gómez, quen lles fala. Aí vai Alberto Díaz. 3 botes, xiro de balón, flexiona e lanza, excesivamente longo, excesivamente forte, non anotou. Alberto Díaz este primeiro tiro libre. Un partido tan igualado, Os tiros libres. importante é anotar, aínda que sea un tiro libre. Está en tiros Chantada, cada falta do Obradoiro. Fallou tamén Alberto Díaz, que rebote de Manu Ruano. Apunten este nome, Manu Ruano. Balón para Carlos Noguerol, o heroe local. Aí vai Carlos, cara adentro. Lanza contra Taboleiro, falla. Rebote do propio Carlos Noguerol. Outro tiro cambiado de Victorio Noetu. Increíble, creo que xa teñen certa ansiedade os de Chantada cada vez que se acercan a esas posicións. E 2 tiros outra vez. 2 tiros libres. Antes dixen os 2 tiros libres, que xa foi outro día decisivo na Copa Galicia. Entre Brogan e Obradoiro. Obradoiro campeón o domingo pasado. O seu filial hoxe busca a Copa Galicia EVA. Obradoiro 10 Copas Galicia Senior. É que, ademais, rompes moito máis o ritmo de partido do outro equipo. Se é un equipo que corre, vas os tiros libres, estás tranquilo, descansas un pouco para poder defender. Aí notase a experiencia de Carlos, que Noguerol, que 88 partidos xogou xa na LEB Ouro. Dende o seu debut na categoría con Básquet Coruña. E ao final está o componente de ser unha final, que non deixa de ser un título, bueno, pero nestas categorías eu viví en primeira persona. Acordo da primeira Copa Galicia, eso foi como Euroliga. 2009. Claro, 2009. É o primer título do clube. Bueno, a xente pode dicir, bueno, é un partido máis. Bueno, sempre hai ese aliciente. E aquí ao final estes xogadores que somos amateurs, pois sempre, bueno, non temos moitas máis opcións que este tipo de competicións. A quen non lle gusta ganar. Sí. A quen non lle gusta ganar. No, e ademais Obradoiro incluso coa motivación de xogar contra o Galo da categoría. Justamente. Contra un equipo que sempre está aí á beira do ascenso a Le Prata. Xa.
E un equipo que ven varios E anos co referente galego, en Eva. Sí. e o Obradoiro que ven varios anos xa facendo moi ben e que algún ano querrá dar ese paso adiante e estar, decir, oi, de igual a igual, podo. Seguimos nesta retransmisión na canal de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. E máis, son rapaces novos, isto está dentro da súa aprendizaxe. Exacto, da formación. Aprender a competir e de De xogar formación e final. rendemento, Tal mestura, cual. sempre hai ese debate, E de xogar finais. que son compatibles. Pero isto é unha parte delo. Sí. Aí está Carlos Noguerol co tiro libre, lanza Carlos, falla Carlos Noguerol. O tiro libre. 7 de 9 en tiros libres, falo de memoria, Carlos Noguerol. Aí vai o chantadino, Carlos Noguerol, Barrenechea. Lanza este tiro libre Carlos, falla, rebote de Victorio Nueto. Que o colle en dous tempos. 0 de 4 nos dos últimos ataques. Sí, curioso. Esta situación de chantada, estos dos tiros libres fallados por Carlos Noguerol e os dous premios de Alberto Díaz Ferreira. Aí está Miguel Souto. Cara Martín Álvarez, xogador fundamental nesta segunda metade co seu lanzamento exterior. Aí está Guillermo González que vai cara adentro, cede o balón a Miguel Souto. 4 segundos, 3, atopa Victorio Nueto no poste baixo, lanza, forzado, rebote de Manu Ruano. Rebote de Manu Ruano. Estáis pesando a responsabilidade dos dos equipos ahora mesmo. 3 minutiños. Balón de Carlos Noguerol que lanza de 3. Curto, non tocou aro. Elállase Carlos Noguerol, que está xogando, lembremos, con problemas físicos. Dende o golpe sofrido no partido previo da Copa Galicia Eva contra Marín. Xogando na casa co equipo da súa vila. Carlos Noguerol, segunda tempada en Chantada. Balón de Guillermo González cara Victorio Nueto. Balón de Miguel Souto que vai cara adentro. Balón para Martín Álvarez que lanza de 3. Falla, rebote de Manu Ruano. Rebote de Manu Ruano. Segundo rebote consecutivo de lucense Manu Ruano. Subindo balón Carlos Noguerol. Marcando xogada coa man esquerda. 2 minutos e medio. Tamén está en pista Adrián Trubé que é o que recibe o balón. Aí está Adrián Trubé buscando no poste medio Alberto Díaz, pero finalmente non combina con el. Adrián Trubé, cara Jaime Fernández, novamente Carlos Noguerol, 4 segundos, 3, posesión longa, aí vai Carlos Noguerol, esgotouse a posesión, boa defensa do Obradoiro nesta xogada, boa defensa de Chantada na penúltima xogada, as defensas impoñéndose. Queima o balón nos dos lados. E aí vai xogar o Obradoiro, vai xogar Pablo Arguindei. Subindo o balón Miguel Souto, 18 puntos de Miguel Souto que marca a xogada, levándose a man o peito. Aí está Guillermo González. Balón de Martín Álvarez. Guillermo González. Victorio Nueto que vai cara adentro, lanza. Un lanzamento bastante rechamante. Anima o seu compañeiro. Pablo Arguindei, serán tiros libres para Victorio Nueto, campeón do mundo, o 19 este pasado verán. Sí, a verdade é que saca o petróleo dese lanzamento que non quero que ve. Sí. Que chegarei a entrar. Sí, no, a verdade que non. Si ahora o equipo que encontra un xugador que che quite esa responsabilidade do resultado, do momento, vai ser moito... E vai continuar en Chantada Manu Ruano en pista, Sí. Gol de Cristian Iglesias, pero por Alberto Díaz. E tamén volve Aarón Gómez con 4 faltas. E antes quería falalo, xa quería falalo de un tempiño. Guillermo González, un xogador exterior que recibe moitísimo tamén fora do rango exterior e provoca máis espazo para o seu compañeiro Victorio Nueto. Sí, o sea, E aparte ten rango de tiro exterior. O sea, casi no baloncesto actual o 4 é un xogador máis exterior. Falla Victorio Nueto o tiro libre. O primeiro desta quenda. Sí, totalmente papa. De feito, eu creo que realmente es un 4 se tes lanzamento exterior. Generalmente moitos dos 4 actuales son xa 3 reconvertidos a esa posición. Con como por exemplo Toni Nakic no Brogan. Fallou Victorio Nueto tamén o segundo tiro libre. 0 de 6 entre os dos equipos nos últimos tiros libres. Faise o aro pequeniño, Adrián Trubé. Aí o bloqueo de Cristian Iglesias, collo Adrián Trubé pola esquerda, o ex xogador de Vals, fichaxe de Chantada, iba Adrián Trubé, abrindo Cararón Gómez que lanza de 3, falla, rebote de Cristian Iglesias. Non foi quen de collelo ben, Victorio Nueto nin Nico Serra, nova posesión de Chantada, minuto e medio. Aí está Carlos Noguerol, que vai no 2x2 con Manu Ruano. 2x2 fantástico de Chantada, canastra
de Manu Ruano. Vaya pase de Carlos Noguerol, que abre os brazos, alza os brazos, pedindo ánimo do público. 2 arriba Chantada, 6-8, 6-6. Aí o balón de Martín Álvarez, cara a Victorio Nueto, no poste baixo, defendido por Manu Ruano. Victorio Nueto e hai falta de Manu Ruano. É a primeira de Manu Ruano en todo o partido. Non é unha mala opción levar a estes xogadores aos tiros libres, sobre todo cando ven de fallar 2 tiros libres. Unha falta moi inteligente aí. É a primeira de Manu Ruano, que está completando un auténtico partidazo. 12 puntos do dorsal 12. En marcha Nico Serra, en Obradoiro volve Pablo Arguindey. Xa nos acercamos ao final, ahora calquer detalle xa pode ser definitorio. Xa sabedes, Obradoiro Ames hoxe coa baixa de Juan Boca. Aí vai Victorio Nueto co tiro libre. Leva 8 puntos no seu haber, lanza Victorio Nueto, falla o tiro libre. Sempre digo que a faceta do baloncesto máis traballable, máis facilmente mellorable. Se hai traballo, pero tamén é certo que influen moitísimo as confianzas e as dinámicas. Sí, pero tamén é certo que nunca podes adestrar un tiro libre con esta tensión. Iso é certo. Hai adestradores que incluso adestran con son ambiente e tal, pero evidentemente non é o mesmo. Fallou tamén Victorio Nueto, segundo tiro libre, 2 arriba Chantada, 2 abaixo Obradoiro Ames, 1 minuto 4 segundos. Esta finalísima da Copa Galicia EVA. Sobre todo neses tiros baixar as pulsacións que traes a un momento complexo. Aí vai a Adrià Trubé, recibindo Aarón Gómez, balón para Carlos Noguerol. É importante, Alberto Díaz non está para ser no quinteto definitivo, está Manu Ruano, aí está Carlos Noguerol que vai cara adentro, cede o balón a Aarón Gómez que lanza de 3, falla, rebote de Obradoiro, rebote de Guillermo González cara a Miguel Souto. Balón de Martín Álvarez que finta de 3, defendido por Adrià Trubé, recuperación de Aarón Gómez que non remata sendo recuperación como tal porque interceptou e o balón será de saque lateral a prol de Obradoiro, tempo morto en pista. Pedido por Martín Guerreiro, primeiro estrador do Obradoiro Ames. Volvemos con esta retransmisión na cale de YouTube da Federación Galega de Baloncesto con esta final da Copa Galicia EVA. 2 arriba Chantada, Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada 6-8, Obradoiro Ames 66, 39 segundos 2 décimas. Chantada que comezou 12-2 de parcial, que despois máis avanzado o encontro tivo unha máxima vantaxe 12 puntos. Obradoiro tivo unha máxima vantaxe de 2 puntos, agora mesmo gaña Chantada por 2 puntos, busca Chantada a súa sexta Copa Galicia, a quinta consecutiva, e Obradoiro tamén busca, por suposto, a Copa Galicia EVA. 15 segundos para Obradoiro, queda despois unha posesión completa para Chantada, 24. Efectivamente, vai sacar Pablo Arguindey, un dos xogadores que completou a pretempada como Muso Obradoiro co primeiro equipo. Aí vai Pablo Arguindey. En pista tamén está Martín Álvarez, Victorio Nueto, Martín Álvarez e Guillermo González. Aí está Victorio Nueto. E aí falta en defensa e vai aos tiros libres Victorio Nueto. Sí, ahora é clave, ver se é capaz de reporse de 0 de 4. Sí, lembrame un pouco isto cando se fai faltas facíaselle faltas a Shaquille O'Neal. A Shaquille O'Neal, tal cual. O a Dwight Howard. Sí, bueno, se asegura así a ver que fai, pero todos tivemos alguna vez alguén no equipo que lle pudiera facer falta. Aí vai Victorio Nueto con tiro libre, falla Victorio Nueto. 0 de 5. E veselle moi inestable no tiro, a verdade, moi difícil. Apoiando o bo xesto, fermosísimo xesto dos seus compañeros Pablo Arguindey e Guillermo González animando ao campeón do mundo, a un campeón do mundo xogando aquí en Chantada. Aí vai Nueto, anota limpo, Nueto, un abaixo Obradoiro, un arriba Chantada. Subindo o balón Carlos Noguerol. Aí en media pista, defendido por Martín Álvarez. 6-8, 6-7.
Mascas a tensión, 10 segundos de resto de posesión, vai Carlos Noguerol, sempre vertical, vai lanzar, hai falta de Victorio Nueto, tiros libres de Carlos Noguerol, que leva 7 puntos Carlos Noguerol. Sacou petróleo porque a verdade é que foi a guerra sin ter moitas armas. E Pero continúa indo sendo vertical con moitísimo Sí. mérito porque non anotou en xogo dinámico, se non me equivoco, pero forzando moitas, e repetimos, xogando moi tocado Carlos Noguerol, que non foi titular, que non xogou no primeiro cuarto, forzando o heroe local Carlos Noguerol, 88 partidos en Lebouro, 30 anos, segunda tempada consecutiva en Chantada. Carlos Noguerol Barrenechea. E hai que darlle valor a ese sacrificio que está facendo, porque bueno, outro xogador pode borrarse, recupérome ben e xa está. O mellor hoxe este esforzo está supoñendo o mellor pois un tempo maior de recuperación. E repetimos, comeza a Liga EVA aquí en Chantada o vindeiro sábado contra Cultural e Deportiva Leonesa. Está claro que van os tiros libres, isto falábamos aí un anaco, bueno, 2 tiros libres de Carlos, que se mostrou algo irregular nos últimos. A Sí, ver leva que... 7 de 10, se non me equivoco. Sí, pero fallou 3 Sí, de 4 leva nos sí. últimos. A ver, bueno, está claro que se mete os dous en medio partido, porque entendo que farán unha falta probablemente o pivot para evitar que sea un triple que pode ir a prórroga. A ver que... Sabe, pero tú a quen lle darías o balón para tirar uns tiros libres en situación de partido a Chantada? Eu creo, hoxe non o sei. O sea, porque Cristian fallou, Carlos está fallando. Eu creo que Carlos sería a decisión que tomaríamos case todos os que estaríamos nese equipo. Ahora, bueno, pues oye, que tenga a tranquilidade de tiralos e nada, oye, van un arriba, ainda que fallar os dous, hai que defender. Pero bueno, habrá que modificar moito o que Tamén, poda o debe ir despois do na tamén siguiente é xogada. certo que no baloncesto 2 e 2 non son sempre 4. Correcto. 21 segundos, 7 décimas, un arriba, Chantada, un abaixo, Obradoiro. Martín Guerreiro, primeiro estado do Obradoiro Ames, dando as últimas indicacións, tamén Alberto Facián en Chantada. De adestrador a adestrador, Pabillón Municipal de Chantada, final da Copa Galicia EVA, canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Falando aí Aarón Gómez con Carlos Noguerol, o heroe local. Baixou 2 categorías o verón pasado para xogar cos seus. Carlos Noguerol respira, 3 botes, flexiona e lanza Carlos Noguerol, anota Carlos Noguerol. 6-9, 6-7, 2 arriba Chantada. Tomouse seu tempo, respira forte, xiro de balón, 3 botes, flexiona e lanza Carlos Noguerol. Anota tamén. 3 arriba Chantada, 21 segundos. Importante esta defensa. Non deixar tirar triples porque ao final a gracia de dous non lles vale. Balón de Miguel Souto, defendido por Carlos Noguerol, defensa asfixiante de Carlos Noguerol, hai falta de Carlos Noguerol. Moi inteligente. Sí. Buscar recuperación, se non falta 2 tiros libres. É verdad que van tirar o segundo a fallar, eles poden ter certa superioridade física, a ver se non sei se Alberto vai meterse a un pivot máis para tratar de dominar ese rebote. Vai volver a pista Cristian Iglesias, sexta tempada en Chantada, Cristian Iglesias, dosal 33 en marcha, Manu Ruano, partidazo de Manu Ruano. 9 segundos, 6 décimas, vai haber tiros libres de Miguel Souto que leva 18 puntos na súa conta particular. Que ten máis difícil, que moitas veces tirar o segundo a fallar. Hombre, primeiro ten que meter o primeiro, pero ainda así, tirar o segundo a fallar a veces é complexo. Falando aí Miguel Souto con Carlos Noguerol, falando con dos árbitros. Vai Miguel Souto, o xogador do Obradoiro Ames, o base. Aí vai Miguel. E xa pediu tempo morto, Alberto Facián, posterior. E anota con suspense Miguel Souto. 19 puntos. A 2 coloca o Obradoiro Ames. 7-0, 6-8. Aí vai co segundo tiro libre Miguel, anota Miguel, a un Obradoiro, 7-0, 6-9, non tirou a fallar. No, bueno, habrá que dar 9 segundos. Ou tirou a fallar e anotou. No, ese a mí non me a sensación de que tirou intencionado. Te va a meter. Me gustame máis así. Sí, quedan 9 segundos, sabes, dalles tempo. É verdad que agora farán unha falta rápida a algún xogador e, bueno, queren entrar nesa dinámica de a ver si quen falla. Supoño que acumulará agora Alberto Facián xogadores exteriores, xogadores de bo tiro. Sí, buscar algunha xogada, sobre todo para que reciban o overall. Sobre todo que reciban o overall e podes esgotar a posesión prácticamente. Entonces entendo que todo que sea balón a outro xogador vai ser un éxito sí, do Obradoiro. veremos si sacan en campo de ataque o desde atrás.
todo depende. Para queres ter máis cancha, queres ter menos cancha, co cual Eu sacaría de ataque. eu tamén faría Porque ataque, se pero tes un erro, por o que sea, ainda hai un certo recorrido hacia a canasta. Correcto. Sacas debaixo de canasta, Totalmente de calquer acordo. erro, meteste en nada. No pabillón municipal de Chantada, canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. o que sí, seguramente buscarán o xogador máis fiable a hora de lanzar os lanzamentos libres. Que Carlos agora mesmo por esos 2 tiros libres, por experiencia, por pouso. É que todo balón que non sea a Carlos é un éxito para Obradoiro na defensa, porque quen reciba vai recibir falta, e todo que non sea ele, eu creo que está por ver Sí. esa situación aí de nervos. Porque Aí se reanudar o xogo. está claro que non nos podemos queixar, que estamos tendo Sí. Sí, partido Emoción e vai xogar emocionante. de campo contrario Chantada, sí, Aí vai Cristian Iglesias. é lógico. Saca a Cristian, que probablemente sea o mellor sacador, incluso para ter un pase seguro de retorno. Adrián Trubé, Alberto Díaz Ferreira, Carlos Noguerol e Aarón Gómez en pista en Chantada. Vai sacar Chantada, 9 segundos 6 décimas, 1 arriba Chantada, 7-0-6-9. Vai recibir Carlos Noguerol. Hai tento de falta de Martín Álvarez e a falta de Miguel Souto. E a cuarta de Miguel Souto. Terá tiros libres Carlos Noguerol. 9 puntos de Carlos Noguerol. Os 9 dende o tiro libre. Moi difícil arbitrar estas xogadas porque están ao limbo de poder ser antideportivas, porque Sí. claro, obviamente Hai, sabes. hai unha intención tan clara, ainda que non sexa excesivamente Pero- violenta ou excesivamente Se agresiva. quixeras podías excesivamente- pitar todas, Pero todas que antideportivas. non se pero- deberían de pitar, porque ese é baloncesto, Sí. é saber que nestes momentos pois, o equipo que defende ten que facela, xa está, non hai máis. Salvo que lle des unha aperta ou unha cuestión Claro. así, unha falta de Ou ese sen perfil. balón, Que eu- sobre todo se estás en balón, ese é un das que problema. son partidarios, Ou sinceramente. se chegas moi tarde e hai calquer risco de lesión. Anota Carlos Noguerol o tiro libre. 7-1-6-9, 2 arriba Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Aí vai Carlos co segundo tiro libre. Leva 3 tiros libres consecutivos anotados. Xiro de balón. 3 botes, flexión e lanza Carlos Noguerol, que anota tamén. 7-2-6-9, 3 arriba Chantada. Balón para Aquí que Antonio no puede Noeto, tirar. jugando al campo contrario. Pinta de 3, balón de Miguel Souto. Fallou, rebote, gañou Chantada. Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada 72, Obradoiro Ames 69, campeón da Copa Galicia EVA. Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada por sexta vez na súa historia, quinta consecutiva. 2009, 2018, 2019, 2021, 2022 e 2023, Chantada campeón da Copa Galicia EVA. Nada, dar as felicitacións a Chantada, obviamente, por un novo título, e tamén a Obradoiro, porque supo levar o partido ao final, ter un tiro para empatar, e un equipo tan xome con tantos juniors, eu creo que ten moito mérito, e a Chantada, pois nada, un máis, pois a seguir. Sí, a verdade, susto ganador e ao final detalles, o que falábamos, os tiros libres van ser esenciais. Ao final, pois, uns non anotaron, outros sí, e o partido decidiuse aí. Daría a pregunta é quen é o MVP, Adrián, que fixo numerazos, ou Carlos, que soportou eses últimos 5 minutos o equipo metendo os tiros libres. Obviamente vai ser Adrián por os números, pero hai que reconocer que Carlos 25 supuso. puntos Adrián Trubé, 12 puntos de Manu Ruano, 11 ao final de Carlos Noguerol, 11 de tiro libre. No Obradoiro 20 de Miguel Souto, 11 de Guillermo González, 10 de Martín Álvarez. Chantada 72, Obradoiro 69. Está claro que son dous equipos que na temporada van a estar arriba, demostraron Sí, hoxe, e alégrome un montón de que por fin, bueno, que sea un club tamén ACB que este apostando por a canteira, que teña un equipo de verdade, que saque rapaces de aquí por encima de Galicia, que a maioría. Unha selección galega da súa idade. Eso é de darlle un aplauso enorme, e aparte están moi máis que Moncho, un entrenador fenomenal na ACB e que os vai axudar un montón, e ojalá algún poda botar unha man e chegar a xogar aí. Ese corpo técnico magistral formado por Moncho Fernández, Víctor Pérez e Gonzalo Rodríguez, que levan dende 2010 éxito tras éxito. 13 anos de éxitos co primeiro equipo do Obradoiro. Aquí está o filial do Obradoiro con Martín Guerreiro como primeiro adestrador. E xa os dous equipos falando, cada un co seu corpo técnico, celebrando Chantada o título, celebrando Obradoiro o seu partido, xesto deportivísimo de Obradoiro, aplaudindo ao público de Chantada, tamén a unha presenza de afeccionados procedentes de Compostela.
Xa nos vemos agora aquí en pantalla, non sei se nos vedes guapos ou non. Bueno, é o que hai, non hai moito, moito máis. A piques de entregar a copa. Tamén felicitar ao Club Chantada por a organización, a afición, por asistir, tamén os árbitros por levar un partido que nadie, non falamos de árbitros, non falamos de xogada, non falamos de nada, pero sobre todo, creo que estuve moitos anos aquí, darlle o seu lugar a esta afición, a esa aranga que leva apoiando desde o 2000 o club a moitos desplazamentos e que isto ao final é a verdadeira festa o que hai, un baloncesto nunha vila pequena que se poda facer algo así de moito. Resumindo estatísticas, por exemplo, sobre todo nunha vila pequena. Sí. Quería realzar eso. Además, nunha provincia tan extensa e tan difícil de transitar como o Lugo, de norte a sur. Por exemplo, 3 asistencias de Cristian Iglesias. En rebotes, por exemplo, 10 rebotes de Manu Ruano, 12 puntos de rebotes de Manu Ruano, 6 de Adrià Trubé, a marxe dos 25 puntos. E eu diría, ademais dos 12 rebotes, algunha máis que tocou. Sí, claro, que son importantes esas non. Algunha máis que tocou. Sempre falo eu desas prolongacións. O que foi o choque físicamente e acolleu alguén do seu equipo, porque ele estuvo traballando aí e indo por el. Chantada que chegou ao descanso con máis dun 50% en porcentaxe en tiros de 2, finalizou cun 21 de 44, prácticamente o 50%, fantástico. 11 asistencias de Chantada, 19 perdas de Chantada por parte do Obradoiro, 9 de 27, un tercio literalmente no acerto exterior, 50% en tiros de 2, moi acertado o Obradoiro neste partido, 7 asistencias de Obradoiro e 17 perdas. Por exemplo, en tapós, Victorio Nuetu, 3 tapós e moitísimos tiros. Sí, se contasen habría uns cuantos, unha estadística nova. Moitos. Primeiro, tanto para a mesa como para o trío arbitral, o premio nesta Copa Galicia EVA. Os árbitros, por suposto, tamén son deportistas. Dar, por certo, tamén o parabéns á arbitraxe que foi todo sen momento ningún tipo de... moi correcta. Moi levada, moi ben levada. Un pabillón habitualmente quente neso e non se escoitou nada, eso é un principal piropo que se pode botar. Andrés Esteban e Helio Clavería. Andrés Esteban, os árbitros deste partido. Aí está entregando os trofeos, entre outros, o presidente da Federación Galega de Baloncesto, Julio Bernárdez. MVP, imos ver a quen. Adrià Trubé, 25 puntos, 6 rebotes. O xogador de Valls, o xogador de Vendel, o xogador de Tarragona. Fichaxe Adrià Trubé. Gran fichaje, este vai ser seguramente 31 de valoración, dos xogadores importantes durante a tempada, está claro. 17 de valoración Miguel Souto e de 18 Victorio Nuetu en Obradoiro. Berros de MVP. Aí pausando para foto con Julio Bernárdez, sendo felicitado por Julio Bernárdez, presidente da Federación Galega de Baloncesto. Mellor maneira imposible de comezar unha etapa en Chantada. Pues sí, a verdade é que sí. E aquí que é un club moi familiar, un club que estes rapaces viven aquí na vila, todo o mundo os vai coñecer, os vai saudar, e vais a sentir moi ben, moi integrados. Eu entendo que moitas veces veñen a Chantada e dicen, ui, onde vou, pero... E aí o premio de subcampeón para Obradoiro Ames. Recibe Guillermo González, un xogador, hai un 4 que xoga moi aberto, xogando moi de cara ao aro, un xogador moi interesante, con rebote, con defensa, con tiro exterior, con bons momentos na zona. Guillermo González recibindo o premio de subcampeón do Obradoiro Ames, subcampeón da Copa Galicia EVA, finalista da Copa Galicia EVA. Un paso adiante, un chanzo cara adiante. Máis folgos para a canteira obradoirista, que, por exemplo, tivo representación con Carlos Taboada e con Santi Paz no último Europeo 20 coa selección española. Santi Paz santiagués, compostelán, Carlos Taboada coruñés. E agora o aplauso deportivo da afección de Chantada ao subcampeón, ao finalista, Obradoiro Ames. E sobre todo, e tan importante como iso, darlle apoio ao primeiro equipo a hora de adestrar, si ante a falta de xogadores ou ben por lesión ou por outro tipo de circunstancias. Xogadores de nivel. Seguro que ademais esta retransmisión vai a ver repetida tanto Mocho Fernández como Víctor Pérez como Gonzalo Rodríguez Palmeiro, polo tanto
sobre Seguro todo que tomarán moita conta porque están moi pendentes, por suposto, da canteira do Obradoiro. E agora recibindo o premio de campeón cada xogador do Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. Os campeóns son Adrià Trubé, Walter González, Aarón Gómez, Anxo Casais, Carlos Noguerol, Jaime Fernández Hernández, Alberto Díaz Ferreira, Manu Ruano, Alain Vázquez, Alam Junior Vizcaíno, Pablo Díaz Balín e Cristian Iglesias González. O equipo adestrado por José Alberto Fafián Lemos, como segundo adestrador Alberto Gómez Vázquez, delegado de equipo Tarsicio Montenegro Cervelo e o delegado Luis Gamallo Díaz. Todos eles, Chantada e a afección e todo o club, campeóns da Copa Galicia EVA. Xa pousando para as fotos a plantilla do Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. un club que demostra o que é facer ben as cousas durante moitos anos, porque non é fácil e aí están, ten que se renovar obviamente, porque moitos xogadores van para categorías superiores, pero aí siguen. Van recibir o premio, vai recibir o premio, vai entregar o premio Julio Bernáldez, o presidente da Federación Galega de Baloncesto. Vai recibir o premio Cristian Iglesias González, o pivote de Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada. O Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada, campeón da Copa Galicia EVA, quinta consecutiva, sexta en total, celebrando cos compañeiros 2009, 2018, 2019, 2021, 2022 e 2023. Chantada campeón da Copa Galicia EVA. Para rematar esta retransmisión, Papa, exxogador de Chantada, que valoración técnico-táctica e a nivel físico tamén faz deste partido? Pois nada, como falamos ao principio, iba a ser un equipo un encontro moi físico, donde se iba a xogar de igual a igual. Ao final chegamos nesas situacións de físico, de equipo, de igualdad, e ao final pudo caer para calquera dos dous conxuntos. Oi, por sorte para min, caiu para Chantada, e nada, felicitar tamén ao Obradoiro por a gran final, e nada, desesalles o millor na tempada. Sanchino, coordinador do Valdelemos, adestrador tamén do Valdelemos, valoración do partido. Chantada refuxiouse aí un poquinho na zona, que a verdade é que lleveu bastante ben. Foi capaz de trampear un poquinho os poucos puntos de Cristian en ataque. Obradoiro xogou o que teña que xogar, correr, defender, transicións rápidas, moito lanzamento de tres. Cuando tu intimidou foi moi duro atrás. E, bueno, ao final foron detalles, os detalles xa o dixemos, tiros libres, partido igualado, o que este menos nervioso é que se leva o partido. Moitísimas grazas a ambos os dous por esta compañía, por estes comentarios nesta finalísima. Vistes o partido na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, unha aperta de quen lles fala de Millán Gómez. Rematamos esta retransmisión, o Chantada campeón da Copa Galicia EVA, nos vindeiros días a Copa Galicia Feminina en Santiago, canal de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Moitísimas grazas dende o pabillón municipal de Chantada. Ucoga Seguros Club Baloncesto Chantada, campeón da Copa Galicia EVA.